¿Eh? Boa tarde a todos e todas. Benvidos a este pleno ordinario do mes de abril. Bueno, hai unha persoa que sufriu e faleceu por violencia de xénero nesta provincia, concretamente no Bolo. Tardamos un minuto de silencio e, aproveitando a circunstancia tamén, recordar que falleceu unha funcionaria deste concello, concretamente Tatá. Entón, as dúas circunstancias merecentes deste minuto de silencio. Grazas. Todos os plenos comezamos coa aprobación. Pensei que dixeran algo. Como en todos os plenos, comenzamos coa aprobación das actas das sesións anteriores. En este caso, creo que só é a do mes de... Bueno, hai dúas, a do pleno extraordinario e máis a do pleno ordinario. Por lo tanto, se hai que engadir, modificar algo ou eliminar, pois é o momento. Don Ramón. E o Bloque Nacionalista. Don Daniel. Nada. Pasamos a votación, por lo tanto. Votos a favor da primeira acta, da do ordinario. Unanimidade. Do segundo pleno, que é o extraordinario, hai que modificar algunha cuestión, falta algo. Don Ramón, Daniel, Bloque Nacionalista, PP, nada. Por lo tanto, pasamos a votación. Votos a favor, unanimidade. Bueno, pois pasamos á parte resolutiva, que é o expediente 2018, moción do PP para a creación dunha ordenanza reguladora dos locais sociais do Concello. Ten a palabra o seu voceiro ou voceira. Cando queira, o tempo corre. Chelo. Ten aí en papel. Ten aí en papel. Buenas tardes a todos y a todas. Disculpen que no haya podido, no me va el wifi. Moción para a creación dunha ordenanza reguladora dos locais sociais do Concello.
Importante ter en conta que a Lei 7/1985 de 2 de abril reguladoras das bases de réxime local outorga aos concellos a competencia para regular o uso de espazos públicos e convivencia cidadá, así como a Lei 39/2015 que establece bases xerais, pero cada administración local pode ter as súas propias normas e procedementos e este último é o que solicita o Partido Popular de Barbadás. Os locais sociais de Barbadás desempeñan un papel fundamental na vida comunitaria, servindo como espacios de encontro, participación e desenvolvemento de actividades para os veciños e asociacións do municipio. Sen embargo, a falta dunha normativa clara e específica para a súa xestión poden xerar problemas como desigualdade no acceso, a ausencia de criterios obxectivos, poden levar a situacións de favoritismo ou discriminación na asignación dos locais sociais. Conflitos de uso. A falta de regulación para poder xerar conflitos entre os diferentes usuarios dos locais, dificultando a súa convivencia e bo funcionamento. Deterioración nas instalacións. A falta dun réximen de mantemento e conservación adecuado pode levar ao deterioro dos locais e a súa equipamentos. Falta de transparencia. A ausencia dun procedemento claro para a solicitude e asignación dos locais dificulta o acceso á información e á participación cidadá. Consideramos de máxima importancia que a normativa se adapte ás particularidades de cada pobo, tendo en conta a densidade de poboación, características da zona e a realidade dos locais existentes. Por todo isto, considérase necesaria a elaboración dunha ordenación reguladora dos locais sociais municipais que establezca. Primeiro acordo, aprobar a evaluación dunha ordenanza dos centros sociais do Concello que recolla, polo menos os seguintes aspectos. Criterios obxectivos para a solicitude e asignación dos locais. A maioría das normativas de outros concellos limítrofes son entre 10 e 15 días, dando marxen de actuación as inclemencias meteorológicas e buscar alternativas ou cambios de datas dos eventos, así como prioridade a celebracións por parte do Concello ou a propia asociación que tería prioridade sobre a solicitude do local. Un réxime de mantemento e conservación das instalacións cun procedemento de resolución de conflitos e un réxime sancionador para os posibles incumprimentos. Limitacións en cuanto ao tipo de actividades permitidas, reglas de funcionamento e conveniencia. Mecanismos de participación cidadá na xestión dos centros. Segundo, crear comisión de traballo integrada por representantes dos grupos políticos, técnicos municipais e representantes das distintas asociacións que utilizan os centros sociais con fin de elaborar unha proposta de ordenanza antes de mediados do mes de maio. Terceiro, aprobar definitivamente a ordenanza reguladora no pleno do mes de xuño 2025. Entendemos que nun prazo de 2 meses é factible poder traer ao plenario a ordenanza. Ainda teño tempo. Tengo 1 minuto e medio. Esta ordenanza la trae el Partido Popular a este plenario porque hace unos días tuvimos concretamente en el local de las Lamas la reunión para aprobar las cuentas y demás, y salió que no había muchas lagunas entre los vecinos, quedaron muchas lagunas. Entonces decidimos traer hoy la petición a este plenario de hacer una ordenanza, no solamente para ese local, sino para todos los locales que tengan asociaciones o que dependan directamente del concello, como puede ser incluso el de Sobrado. Entonces, por eso se trae a este pleno, ya que muchos de los que estaban allí decían que no sabían muy bien cuánto tiempo era con antelación que había que pedirlo. Se les dijo que era un mes, como teníamos entendido hasta ahora. Entonces, nosotros traemos que se haga una ordenanza, que se cuente con todas las asociaciones, o sea, quiero decir, las asociaciones de cada pueblo, y o bien una reunión de portavoces. Nosotros estamos dispuestos a ayudar en lo que sea para que realmente esa normativa se lleve a cabo, la traigamos cuanto antes al pleno, y la prisa por lo que sería
vamos de camino a celebración de cumpleaños en el buen tiempo, abril, mayo, junio y en verano, que es cuando se suelen usar este tipo de locales al aire libre. Entonces, por eso entendemos que cuanto antes podamos tener y debatir esa ordenanza o reglamento, nosotros... Ten que rematar, doña Chela. Ya, continúe la segunda. Gracias, señor Moitas gracias a alcalde. vostede. Don Ramón Padrón, ten 3 minutos a compartir. Moitas gracias e boa tarde. Bueno, tres cousiñas simplemente. Nós creemos que a día de hoxe está funcionando o tema das solicitudes. Entendemos que se solicita un local cando alguén o quere solicitar. Primeiro, pregúntase se a Asociación de Veciños ten algún evento para ese día. En segundo lugar, se xa está pedido, e se non, pois se lle concede. Eu creo que funciona así. Por outra banda, no párrafo este que dicen consideramos de máxima importancia que a normativa se adapte ás particularidades de cada pobo tendo en conta a densidade de poboación, características da zona e a realidade dos locais existentes, eso é algo difícil de levar á práctica. E nada, vamos a esperar o goberno a ver que proposta nos ten ou que é o que queren facer cos locales. Moitas gracias. Don Daniel. Moitas gracias, señor alcalde. Benvidos a todas e a todos. Bueno, partindo da base de que a miña postura xa foi acordada no seo do grupo de goberno como socios que somos, quero matizar varias cuestións. A primeira, quero que quede claro de que moitos dos que estamos aquí neste plenario vimos do movemento veciñal, das asociacións de veciños. E sabemos como é a dinámica destas asociacións, as súas necesidades, as súas precariedades e as súas virtudes. Porén, non podemos esquecer que os locais sociais son de titularidade pública, non son de titularidade de ningunha asociación. Entón, precisamente, que é unha necesidade, é unha realidade de que hai que normativizalo, non sei se polo método da ordenanza ou do regulamento. Tamén é certo que vostedes mencionan nun dos puntos que hai regulamento nos concellos limítrofes. Este concelleiro tomouse a molestia de miralo. Non hai ningún concello limítrofe que teña aprobada ningunha regulamentación ao respecto. Así que nós estamos funcionando, pois, basicamente, polo sentido común, como ben acaba de explicar o compañeiro Ramón. De momento, claro que pode haber pequenos conflictos, pode haber pequenas... Pero hai unha cousiña que vostedes falan aí de desigualdade. Desigualdade que se pode dar nalgúns casos. Pois se vostedes pretenden aprobar unha normativa que especifique as particularidades de cada pobo, esa é a maior desigualdade, tendo en conta que os locais son todos de uso público. E non esquezan tamén a prioridade que se lle dá actualmente tanto ás actividades municipais como ás actividades das asociacións por enriba de actividades particulares. Non caigamos nesa demagoxia. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero do Bloque Nacionalista. Sí, boa tarde. Desde o BNG estamos a favor de establecer esta ordenanza. Recoñecemos e valoramos a importancia dos locais sociais como espazos fundamentais para a dinamización da vida comunitaria, a participación cidadá e o fortalecemento do tecido asociativo do noso concello. Concordamos en que unha regulación clara pode contribuir a mellorar a xestión e garantir un uso equitativo destes espazos. Porén, consideramos que a proposta presentada polo Partido Popular presenta certas carencias que deben ser abordadas para que unha futura ordenanza realmente responda ás necesidades da veciñanza e respecto aos principios de participación democrática e xestión eficiente. En primeiro lugar, compre lembrar que a regulación dos locais sociais debe ir máis aló dun simple marco normativo burocrático. Exemplos como os de Allariz ou Verea, Concello onde o BNG aposta por modelos de xestión participativa, demostran que o éxito da regulación dos locais sociais non reside só nunha ordenanza, senón nun modelo de gobernanza que involucra activamente as asociacións e colectivos locais. En Allariz, por exemplo, existe un regulamento que garante o acceso equitativo, pero tamén se promove unha corresponsabilidade na xestión e mantemento dos espazos, fomentando o cuidado e a implicación cidadá.
cidadá. Neste sentido, consideramos que antes de aprobar unha ordenanza apresurada nun prazo de 2 meses, é fundamental realizar un diagnóstico previo que inclúa a opinión das asociacións e usuarios dos locais sociais. En Verea, este proceso foi clave para garantir que a regulación se axustase á realidade local, permitindo unha maior eficacia na súa aplicación. Unha normativa que non teña en conta a realidade e as necesidades concretas do noso concello corre o risco de converterse nunha ferramenta ineficaz ou de difícil cumprimento. Por outra banda, a proposta do PP menciona un réximen sancionador sin especificar previamente mecanismos de prevención. Experiencias como o Ardallarí demostran que a mellor forma de garantir o bo uso dos locais non é mediante sancións, senón a través dun sistema de acompañamento ás asociacións para a súa correcta utilización, promovendo a corresponsabilidade e o respeto polo espazo público. Ademais, a prioridade debería ser establecer un plan de mantemento preventivo que asegure o bo estado das instalacións sen depender exclusivamente dun marco sancionador. Outro aspecto fundamental é a participación cidadá. Na proposta presentada fálase de crear unha comisión de traballo, pero non se especifica o grau de decisión que terían as asociacións e colectivos implicados. No modelo de Allariz, os propios usuarios teñen voz activa na xestión dos espazos, garantindo unha verdadeira democratización no seu uso. En Barbadás, debemos avanzar cada un modelo similar onde as decisións non están exclusivamente nas mans da administración, sino que sexan o resultado dun proceso de diálogo permanente cos colectivos sociais. Por todo isto, desde o BNG, consideramos que antes de iniciar a redacción dunha ordenanza, debemos abrir un proceso participativo real que inclúa mesas de traballo abertas con todas as entidades que fan uso dos locais sociais. Unha normativa municipal non debe ser un documento imposto, senón un debate previo, amplo e transparente. Grazas. Boa tarde a todas e a todos. Respecto á moción que o Grupo do Partido Popular trae hoxe a pleno para a creación dunha ordenanza reguladora dos locais sociais do Concello, coincidimos nos seguintes aspectos. Os locais sociais do Concello desempeñan un papel fundamental na vida comunitaria, serven de espazos de encontro, participación e desenvolvemento das actividades para os veciños e asociacións. É certo, é así. Tanto é así que nos últimos anos, tras a pandemia, a súa actividade está en continuo aumento. Os locais sociais das nosas parroquias están moi vivos e gozan de moi boa saúde, desenvolvéndose nestes actividades variadas e que tratan de adaptarse ás características, preferencias e necesidades da veciñanza. Actividades propostas dende as distintas áreas do Concello como participación veciñal, igualdade, comercio e turismo, emerxencias, etc. Outras propostas dende as propias asociacións veciñais e incluso actividades que xorden de iniciativas dos propios veciños e veciñas, como por exemplo o taller de costura de Piñor, persoas que se reúnen alrededor dunha máquina de coser e fan verdadeiras pezas de artesanía. Lendo a súa moción, é inevitable percibir o seu negativismo e a súa visión catastrofista da realidade. Queda clara a súa capacidade para anticipar o futuro e prever que, por falta de normativa, haberá desigualdade de acceso, conflicto de uso, deterioro das instalacións ante a falta dun réximen de mantemento e conservación, falta de transparencia, etc., etc., etc. El apocalipsis. Miren vostedes, dende a Concellería de Participación Veciñal estáse a traballar dunha maneira coordinada coas asociacións veciñais e culturais en canto ás actividades, a temporalización e o uso dos locais sociais. O Concello faise cargo do mantemento, conservación e limpeza das instalacións municipais en función das súas necesidades. A obxectividade e transparencia están garantidas porque se ofertan as mesmas actividades de lecer e municipais atendendo aos mesmos criterios nos 10 locais sociais do Concello. Falan vostedes de risco de favoritismo ou discriminación na asignación dos locais sociais. Os criterios que se establecen á hora de solicitar un local, os tempos, os procedementos, as obrigas e condicións de uso, entrega e recollida de chaves, son comúns para todos os solicitantes, deixando sempre claro que prevalecen o dereito de uso das actividades organizadas polo Concello ou por asociacións municipais sobre o uso particular dos mesmos, como, por exemplo, os aniversarios. Non se asignan a dedo. É un uso xeral e establécense unhas normas de funcionamento como en calquera outro servizo do Concello. En canto á referencia que fan vostedes, a normativa doutros concellos limítrofes, coincido con Daniel.
Se nos indican a cal se refiren, gustosamente o tomaremos como referencia. Quixera aclarar ao plenario que despois de manter conversa coa alcaldesa de San Cibrao, co alcalde de Taboadela, concelleiros de Toén e do Pereiro, ningún destes concellos dispoñen dunha ordenanza que regule o uso de ditos locais sociais. Nada, ten que rematar. Grazas. Doña Chelo, está no seu turno de palabra, agora son 3 minutos. Gracias, señor alcalde. Yo no tengo que andar mirando ni trayendo a este plenario qué concellos hay. Mírelo, porque el más cercano lo tenemos ahí al pasar la rotonda. Y la mayoría de los concellos, ¿vale?, que aunque no sean limítrofes, sí tienen 10 a 15 días en su normativa, sí tienen a 10 a 15 días. Y de todas maneras, la desigualdad con la que hablo yo es lo que hoy, ese día, otro compañero concejal que está sentado aquí detrás mía y yo, en Las Lamas, cuando fue la última reunión, la desigualdad es que decían que lo pedían al estar cercano. No es desigualdad catastrofista como ustedes están diciendo. Vamos a ver, si fuera catastrofista, el Partido Popular no querría que se trajese para solicitar una ordenanza para el reglamento de los locales sociales, si fuéramos catastrofistas. Pero mire, ese local se pintó hace muy poco. Hoy está totalmente las paredes, aparte lo han dicho allí, lo hemos visto todos. Se celebran cumpleaños de la Valenzá, se celebran cumpleaños de otras personas del concello. Entonces, lo que queremos es que se regule. No es alarmista. Están siempre que el Partido Popular alarma. No alarma. Lo que queremos es prevenir lo que pueda pasar. Los locales sociales es una herencia del Partido Popular, tanto que no les gusta a ustedes que es una herencia del Partido Popular, es una herencia de lo que de casi todos los pueblos se dejó hecho en cada uno de ellos para uso y disfrute de los vecinos. Todos sabemos que son locales del concello, que están a disposición de las asociaciones que los cuidan, que los respetan y que hacen todo tipo de actividades. Allí se hacía manualidades, gimnasia de mantenimiento, muchas actividades que siguen ustedes y de lo cual nos alegramos, porque aquí no queremos ir para atrás, queremos ir para adelante. Y eso es lo que no venda usted que eso ya fue todo herencia, que ahora pues hay asociaciones que hacen otro tipo de actividades. Pues para eso están los locales sociales y para eso tiene que estar la corporación, para animarles y ayudarles a que cada vez se use más y no estén cerrados. Porque muchas de las personas mayores, lo vemos por la asociación de Fombal, muchas de las personas mayores que allí disfrutan todas las tardes son personas que a veces en su casa hay soledad. Y lo he vivido recientemente con 2 o 3 personas que las veía solas, a lo mejor sentadas en algún banco, y le decía, iros a Fombal, haceros socias. Están encantadas porque hoy van de excursión, van aquí, van allá y van en verano pues a donde vayan a la playa. Entonces, lo que tenemos que animar es que haya que se motive, que esa gente mayor vaya al Fombal o que en nuestros pueblos, donde estemos cada uno, animemos a que se desarrollen las actividades que tenga el concello o que los propios vecinos hagan. Nosotros no somos catastrofistas. Ya termino. Lo que estamos buscando es que haya una normativa que sea clara para todo el mundo. Sobre todo, un minuto, el señor alcalde, sobre todo con... un segundo. Con el local de Sobrado, porque todos sabemos la problemática que hay. Entonces, si nos ayuda esos 15 o 10 días, pues se puede hacer un cambio de local. Gracias. Continúo en el último minuto. Grazas a vostede. Don Ramón, por seu turno. Moitas gracias. Ben, sexa ou non que se elabore unha ordenanza, non sei se se vai a elaborar ou non, nós vamos a defender sempre, xa que o carácter dos nosos povos, aldeas e parroquias, hai asociacións de veciños, vamos a defender sempre que haxa un contacto permanente entre a concelleira do ramo, concelleiro, con as asociacións de veciños, que son as que xestionan prácticamente esos locais por a idiosincrasia do noso concello. Nós non somos Ourense, nin Madrid, nin A Coruña, donde a mellor non se coñecen os dun piso e os do outro, pero aquí hai unha idiosincrasia, entonces para nós eso é preferente. Polo tanto, o uso preferente para as actividades do concello, o uso preferente para as actividades que organice as asociacións de veciños ou outras asociacións que existan tamén nese
nese pobo, nesa aldea ou nesa parroquia, e logo despois, a continuación, se non hai ningún tipo de actividade destas, pois que se poida solicitar o uso por uso privado, sempre e cando se sean actividades culturais, lúdicas ou que estén acordes cos valores da democracia. Está claro que non vamos a deixar un local social para facer un mitin neonazi. Entonces, que impere o sentido común. Entonces, nós sobre este eixe destas cuestións sobre o que apoiaríamos unha ordenanza. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Don Daniel. Sí, gracias. Bueno, eu entendo o espírito da moción, realmente, o Goberno entende o espírito desta moción, que sí que é regular o uso e deixalo plasmado ca participación dos axentes sociais deste Concello. Creo que todos estamos de acordo neste plenario que así se debe facer. Pero o certo é que, como ben dixo a concelleira Ana Peleteiro, non sei que xeito é de redactar as mocións pero que sí, que pinta catastrofista, pinta, pois, pesimista, e pinta, como que vostede dice que, non, é que vostede está mencionando aquí explícitamente as regulacións de outros concellos limítrofes, como se tuviéramos que coller como exemplo aqueles concellos limítrofes que, curiosamente, son do Partido Popular. Pois non hai regulación neses concellos. Por lo tanto, non diga que non mencionemos eso cando vostede está mencionando nesa moción. Por outra parte, a participación veciñal da que fala o BNG, certo é que cando gobernou o BNG aquí houve unha moi boa iniciativa pola que aplaudo, que foi a Comisión de Participación Veciñal. Non entendo que podería ser un aliciente tamén para todo este tipo de cuestións e participacións veciñais na elaboración destas cuestións. Eu participo e aprobo que se elabore, non sei o instrumento xurídico, si ordenanza ou si regulamento, que isto decidirán os técnicos, pero sí que solamente última puntualización. Entendo que deberíamos ser un poquinho máis ambiciosos e en vez de dedicarlo só a locais sociais, senón ao uso de todos os locales públicos deste Concello. É dicir, Museo da Gaita de Fole, todos aqueles que teñan un uso de pública concurrencia. Casa de Mocidade, Espacio Infantil. Gracias, perdón. Grazas. Sí, nós estamos a favor da regulación do uso dos locais sociais, pero gustaríanos que se fixese de maneira responsable, con rigores e sen improvisacións. Polo tanto, propoñemos que se realice primeiro un estudo sobre a situación actual, se estableza un proceso de diálogo co tecido asociativo e que a partir de aí se elabore unha normativa baseada na corresponsabilidade, na participación e na xestión eficiente, porque só así poderemos garantir que os locais sociais de Barbadás sigan sendo espazos abertos, accesibles e ben xestionados polo conxunto da veciñanza. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra dona Ana Peleteiro. Ten 3 minutos agora. Ben, dentro do grupo de goberno xa estamos a traballar nunha ordenanza que regule o uso e estableza un réxime sancionador de instalacións municipais. Porque dígame vostedes, é máis ou menos grave romper unha ventá ou destrozar as paredes dun local social ou da Casa de Cultura ou das oficinas municipais ou do polideportivo? Reflexionen. Señoras e señores, como vostedes saben, unha ordenanza ou regulamento non se elabora dun día para outro. Debe ser un instrumento facilitador e que perdure no tempo. Precísase documentarse, precisa informes técnicos e tamén debe cumprir uns prazos que vostedes parecen descoñecer ou obviar e que aparecen claramente determinados na normativa coa que introducen esta moción, Lei 7 de 1985 e a Lei 39 de 2015, que no seu artigo 133 di que previo á aprobación inicial e redacción da ordenanza farase unha consulta pública e iso require de tempo. Dito isto, propoñemos unha emenda de sustitución para poder votar a favor que sustitúa os 3 puntos de acordo por un único punto, que diga así: elaboración dunha ordenanza que regule o uso das instalacións municipais do Concello de Barbadás, podendo establecer dentro da mesma un regulamento específico para os locais sociais, consensuado e corresponsable. Do contrario, votaremos en contra. Moitas grazas.
me gustaría, se teño tempo, aclarar que, por exemplo, o local do Fidalguiño do que vostede fala de Sobrado do Bispo está prácticamente completo ao completo o mes de maio ao mes de xuño, xa con autorizacións feitas ata o 28 de xullo e xa debidamente autorizadas por esta servidora. Grazas. Ten a palabra a dona Chelo Bispo. Un minuto. Tal como lo explicó usted, nosotros lo que queremos, y aparte, como bien dijo dona Nuria, es con criterios, con criterios objetivos, y después crear una comisión de trabajo para ver cómo está todo, integrada por representantes de los grupos, ¿vale? De los grupos técnicos municipales y de las asociaciones. Es lo mismo que está usted diciendo. Es que no sé por qué hay que cambiar esto, no pongo nada raro que tengamos que aprobar en eso. Entonces, los puntos son lo que hay. No es catastrofista ni es lo mismo que usted está diciendo de otra manera. Si quieren aprobarla, aprueben, y si no, pues mire, lo que estamos pidiendo, no estamos pidiendo nada del otro mundo. Y si quiere, le vuelvo a leer los puntos. O sea, crear una comisión de trabajo, tal como dice doña Nuria. Usted le dio la razón. Aprobar la elaboración de una ordenanza dentro de los sociales del concello que recoja los criterios objetivos, un régimen de mantenimiento y conservación, limitaciones del tiempo en las actividades, reglas de convivencia. O sea, es que yo sinceramente no veo nada raro a lo que usted está pidiendo. Vale. Primeiro, os prazos son inviables, doña Chelo. Se quixera facer esa ordenanza, os prazos son inviables. En 2 meses é inviable. Comisións de negociación ou de traballo, como lle queramos chamar, aprobación inicial, alegacións, publicación e similares, non é viable. Esa é a primeira cuestión que hai que indicar. Segunda cuestión. O Goberno está traballando non nunha ordenanza para os locais sociais, como vostede di. Está traballando para facer unha ordenanza para todos os inmobles do Concello, instalacións do Concello que sexan susceptibles de uso público. Que diferencia hai entre o uso, por exemplo, ou as infraccións ou as actividades que se desenvolven na Casa de Cultura, nas oficinas, perdón, na Casa de Cultura, no espazo infantil ou na Casa da Mocidade ou no propio polideportivo. Poderase, estáse traballando neso nunha ordenanza que facilite unha convivencia, por chamar de algún xeito, en todos os espazos municipais. Por outro lado, por si quedan dúbidas, porque fala vostede de equidade e de igualdade, por si quedan dúbidas, hai un registro de entrada en relación á celebración dos cumpleanos. Hai un registro de entrada e, polo tanto, podese verificar. Desigualdade non hai ninguna. Desigualdade sería que un veciño de Barbadás non poda acudir a un local social de Sobrado, por un exemplo, porque teñen dereito a usar calquera deles. E tamén sería unha desigualdade que cando veciños ou veciñas de Ourense ou de Tuen nos piden utilizar ese local social ou un local social, tampouco podan acceder, porque a lei non permite discriminación por lugar de empadroamento. Entón, eso é no que ter claro. Entón, non sei a que se refire cando fala de desigualdade. Non entendo. Non entendo. A desigualdade sería o que estou dicindo. É dicir, non é viable que nós discriminemos, o Concello discrimine o acceso a un local social, porque vostede menciona o local social, finalmente, o acceso a un local social por parte dun veciño de Ourense en relación a un veciño de Barbadás. É ilegal. É ilegal. Pois entón, de verdade, non acabo de entender cal é a diferenza, a desigualdade da que vostede fala. Doña Chelo sobrepasou un minuto. Sobrepasou un minuto, con creces. Sobrepasou un minuto. Entón, aclarar eso, que o Concello traballa, leva un tempo xa traballando neso, pero evidentemente podemos esperar ao mellor algúns meses máis para facer, se se decide, que sí que está decidido facer unha ordenanza para todas as instalacións do Concello, tendo presente, evidentemente, os locais sociais, e facer algo ben feito.
pero non a bote pronto, reunímonos, vamos depresa correndo, e vostede menciona ademais, non, agora empezan os cumpleanos, os aniversarios. Os aniversarios son todo ano, doña Chelo. Mencionou así, en maio, xuño empezan os aniversarios. Son todo ano. E de feito, no local social de calquera das parroquias do noso concello hai aniversarios de seguido. Non aceptan a emenda que se presenta, a emenda de sustitución que presenta o Goberno, non? Bueno, pois entón procedemos á votación. Votos a favor? Votos 8. Votos en contra? 9. Decae. Pasamos ao punto número 3, que é o expediente 2020, moción do PP para que o Concello faga a petición da subvención nominativa do cambio do solo do Centro Social de Sobrado por os cauces legais á Deputación de Ourense. Ten a palabra, supoño que sigue vostede, doña Chelo. Sí. Sí. Ten novamente 5 minutos. A solicitude desta moción responde a unha demanda veciñal expresada de forma clara e contundente o martes 10 de decembro no local social do Fidalguiño, en a cal o Partido Popular comprometeuse buscar financiamento das distintas administracións. As asociacións Voces e Cordas e Porta da Cadea, ambas de Sobrado do Bispo, convócanos ese día debido ás obras de reforma da antigua escola de Sobrado, local que desde hai 40 anos emprega a Asociación Voces e Cordas como sede social e tendo coñecemento de que no proxecto da reforma non inclúe a renovación do piso. O 2 de outubro de 2023 aprobouse nun pleno a rehabilitación cun orzamento de 151.957 euros, mediante un fondo de cooperación da Xunta de Galicia. Na cuberta renovarse a cubrición e sustituirase parcialmente a estrutura soporte. As fachadas contarán cunha nova carpintería, cámaras de illamento, renovando a fontanería e ao saneamento, así como a electricidade e a iluminación. O cambio do solo non está recollido no proxecto. O solo de madeira da antigua escola de Sobrado, debido á súa antigüedade e desgaste polo uso, presenta un desnivel considerable. Este problema non só afecta a estética do espazo. É fundamental resaltar que esta situación contradí os esforzos realizados para mellorar a accesibilidade da escola. Coa súa sustitución, os veciños e usuarios do centro social beneficiaríanse dun contorno completamente renovado e seguro desde o primeiro día. Unha actuación adecuada do solo prolongará a súa vida útil e reducirá os custos de mantemento a longo prazo. É crucial que esta obra se realice no momento que terminen as obras de accesibilidade. Desta maneira, os veciños podrán disfrutar dunhas instalacións completamente renovadas nun prazo mínimo, evitando interrupcións no desenvolvemento das actividades e optimizando os recursos municipais. Na reunión do 10 de decembro, o Partido Popular adquiriu o seu compromiso diante do Grupo de Goberno e dos veciños de Sobrado. Hoxe, día 13, traemos a este plenario o compromiso da Deputación de subvencionar a obra por importe de 30.000 euros, cifra que achegou a aparelladora do Concello na reunión. A maiores desta que unha copia da moción que trouxemos nese momento, puxemos un párrafo no pleno do 30 de decembro de 2024, a moción foi aprobada neste plenario e non temos constancia da solicitude por parte do Concello á Diputación para incluíla na próxima modificación de crédito. O acordo é instar o Grupo de Goberno do Grupo a solicitar a subvención nominativa á Deputación por importe de 30.000 euros para sustituir o solo do Centro Social de Sobrado da antigua escola. Nas comisións pedimos que, aparte, moi amablemente, dona Victoria nos mandou o correo electrónico vamos a apagarlo, a ver si nos mandou o correo electrónico, se conecta igual. Se oye, el problema es que hace ruido. Entonces, bueno. A ver, el agua no creo que le moleste. No sé. Bueno, voy a seguir. A ver se ten que seguir o seu tempo, que isto conta, se despois se non vai decidindo canto perder. Bueno,
En la comisión a dona Victoria se le pidió que si efectivamente se había mandado algo a la Diputación y muy amablemente sí nos mandaron al correo electrónico donde sí se mandó el acta de la moción donde se aprobó esa solicitud de los 30.000 euros a la Diputación. La Diputación lo que hace es notifica el inicio de procedimiento con registro 23 de enero y que si en el plazo de 3 meses sin que se dita notificación expresamente poderá entender que a súa petición foi desestimada por silencio administrativo. Nosotros lo que entendemos es que se inició el trámite, le dieron un número de expediente en la Diputación, pero que eso ha quedado en el limbo, porque esperaremos al pleno del mes de abril, de finales de abril, de la Diputación, donde ahí se nos dirá qué nominativas ha pedido usted para el Concello y si está lo que es la petición del suelo de sobrado. Entonces tendremos que esperar a incluso a las comisiones que ya son públicas la semana que viene de la Diputación o al pleno de finales donde nos dirán las subvenciones nominativas que ha pedido el señor alcalde para el Concello de Barbadás. Y ahí pues diremos si efectivamente ha quedado en el limbo o no ha quedado en el limbo. Lo que se nos ha dado hasta ahora es la contestación que hace normativamente la Diputación. En el momento que entra de la Diputación, del Concello, hay un número de registro, que es un expediente que nos marcan aquí, 2025/600J, pero no tenemos conocimiento de nada más. Entonces nos gustaría saber si efectivamente, después del compromiso adquirido con el pueblo de Sobrado, el señor alcalde ha pedido esa nominativa para realizar las obras. Nada más, señor alcalde. Non quere intervir. Don Daniel. Ben, gracias, boas tardes de novo. Xa lle explicará a compañeira Vitoria os detalles sobre o asunto, pero bueno, quero deixar claro, a acción de goberno non a marca a oposición normalmente, non sei, isto é unha cuestión básica en todas as administracións. Certo é que hai un compromiso co pobo de Sobrado, certo é que a señora Chelo Bispo do Partido Popular de Bardós ela mesma se comprometeu a negociar ca Diputación en nome do Concello de Barbadás esa subvención nominativa para o solo do local social de Sobra do Obispo, pero certo é tamén que que despois, insisto, entrará máis en detalle a teniente de alcalde e concellera de obras ou o alcalde, non sei quen vai facer de portavoz, hai obras que prioriza o Concello de Barbadás antes de que tuviéramos constancia da necesidade desa petición, non? Entón, o que se fixo, e vostede acaba de decilo, tal cual, gracias tamén pola explicación normativa, algúns de aí que somos funcionarios sabemos como funciona o tema dos prazos e silencios administrativos e demais, o acordo plenario que se fixo aquí unánime no seu momento foi remitido á Diputación. E cando un acordo plenario dunha administración se remite a outra administración, é o inicio dun procedimento administrativo. Así se chama. Lei 30/92 do procedimento administrativo común. Está iniciado o procedimento? Sí, por suposto. Vale. Agora, eu remítome, pois, o que digan os componentes do grupo de goberno acerca desta cuestión. Gracias. Moitas grazas, don Daniel. Ten a palabra don Serafín ou dona Nuria. Grazas. Desde o Bloque Nacionalista Galego de Barbadás queremos deixar claro que compartimos plenamente a necesidade de renovar o chan do Centro Social de Sobrado. De feito, no seu momento nos presentamos tamén unha moción neste sentido, porque entendemos que é unha actuación imprescindible para garantir a seguridade, a accesibilidade e funcionalidade deste espazo de uso veciñal. Porén, non compartimos a forma na que se propón obter o financiamento para levar a cabo esta obra. O Partido Popular defende que se solicite unha subvención nominativa á Deputación de Ourense, pero desde o BNG consideramos que este tipo de subvencións deberían ser excepción e non a norma, tal e como establece a propia legislación e tantas veces repetimos aquí.
O procedemento habitual e xusto para a concesión de fondos públicos debe ser a concorrencia competitiva, garantindo así a igualdade de oportunidades para todos os concellos da provincia. O que está a facer a Deputación de Ourense, gobernada polo Partido Popular, é converter o sistema de subvencións nominativas nunha práctica clientelar, onde os fondos públicos se reparten a dedo en función da afinidade política, en vez de seguir criterios obxectivos e equitativos. Este tipo de modelo converte a Deputación nunha especie de carta aos Reis Magos, onde os concellos dependen do favor do goberno provincial, en lugar de contar cun financiamento estable e garantido. Dende o BNG defendemos un modelo de financiamento municipal que outorgue maior autonomía financiera aos concellos, sen depender das deputacións provinciais que consideramos un ente innecesario, obsoleto e propio doutros tempos. Os recursos deben ser distribuídos de maneira xusta e equilibrada, asegurando que todos os municipios, independientemente da súa cor política, teñan acceso aos fondos necesarios para desenvolver os seus proxectos sen ter que mendigar subvencións a dedo. Por todo isto, reiteramos o noso compromiso coa renovación do solo do Centro Social de Sobrado e instamos ao Concello de Barbadás a buscar vías de financiamento que garantan a transparencia, a equidade e o respeto á legalidade vixente. Ollo, non se trata de rexeitar os fondos para a obra, senón de rexeitar un sistema de reparto que perpetúa a discrecionalidade e a dependencia política. En conclusión, que estamos de acordo co fondo da moción, pero non coa súa forma. Seguimos traballando para que as necesidades dos veciños de Sobrado e do conxunto de Barbadás sexan atendidas, pero defendendo sempre un modelo de financiamento máis xusto, transparente e democrático. Nada máis, grazas. Moitas grazas, boas tardes a todas e a todos. Bueno, a moción que presentou o Partido Popular reza así, moción do Partido Popular para instar o Concello que faga a petición da subvención nominativa do cambio do solo do Centro Social de Sobrado por os cauces legais da Diputación de Ourense. Non daba lido ben porque lle faltan os tildes, pero bueno. Entonces, claro, nos sentámonos aquí na Comisión Informativa e fannos unha pregunta relacionada con esta moción que vostede presenta. Vostede nese momento, polo visto, non sabía que o Concello de Barbadás, perdón, o día 22 de xaneiro enviou á Deputación o acordo plenario do 13 de xaneiro. Un pleno ordinario no que o BNG tamén trouxe unha moción sobre o solo de Sobrado, unha moción que se debateron separadamente, pero a esencia da moción era a mesma, que era cambiar o solo de Sobrado porque había esa preocupación entre a veciñanza de que se facía unha renovación e unha restauración dun local social e que podía quedar eso que non quedaba nas adecuadas condicións, inda que na propia reunión, a Asamblea Veciñal, quedou claro que si o solo reunía as condicións idóneas para o seu uso. En todo caso, todos os grupos políticos estivemos de acordo, tanto ou case todos, non sei, Ramón, non me acordo moi ben cal fora a súa postura, creo que non me acordo ben, eso que diga el se ten que intervir, pero creo que casi dun xeito unánime a todos os grupos políticos estábamos de acordo, bueno, que se había que mellorar o solo, pois melloraríase. E a señora Consuelo Obispo, pois, exerceu de líder de todos os veciños e veciñas de Sobrado, fundamentalmente, dixo que, bueno, que iban mover ceo e terra para conseguir unha subvención nominativa, como así o pon aquí na moción que presenta, unha subvención nominativa. Entonces aprobouse que un acordo plenario, enviouse á Diputación o acordo plenario o 20 e pico de xaneiro e iniciouse o procedimento. Todos estes datos de inicio de procedimento, como ben dice vostede, foron outorgados por esta humilde concelleira que lles fala, pero vostedes hasta ese momento non tiñan coñecemento desto. O presidente, Luís Menor, sí que tiña coñecemento, polo que teño entendido, que o explicará despois o alcalde Xosé Carlos Valcárcel. A situación agora mesmo, cal é? Pois a situación é que o Concello de Barbadás cursou esta petición para o solo de Sobrado. O Partido Popular dixo no propio pleno: teñen que ser vostedes os que fagan a petición, nós cumplimos o compromiso como institución e enviamos o acordo. A Deputación ten eso na mesa de Luís Menor e Luís Menor, pois non sei, a lo mejor necesita un empujoncito para decidirlo, non sei. Aí lo dejo. Resumindo, temos para este ano 3 subvencións nominativas ou supostamente, entrecomillado, depende da boa vontade o mellor que teña Consuelo Obispo,
pero déixeme terminar só esta frase. Ten 3 subvencións nominativas en riba da mesa para Barbadás. E eu deixo hasta a segunda intervención. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Dona Chelo, ten 3 minutos agora. Ten 3 minutos agora. Sí, sí. O micro non se encende. Hai que cambiar os micros, señor alcalde. Dona Chelo, non hai que cambiar nada. A cuestión é que teño que aprender a apagar cada vez que interveñen vostedes. Entón, agora apago. Ten vostedes 3 minutos. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Mire, voy a empezar por el señor Daniel Rey, porque yo creo que tiene que hacérselo usted mirar, como dice el alcalde. Vale, voy a utilizar la frase, tiene que hacérselo usted mirar, porque la prepotencia con la que habla a los vecinos, mire, no todos son funcionarios como usted, no tienen pues la suerte, o pues vamos a dejarlo ahí, de ser funcionario toda la gente que nos está escuchando o que escucha estos plenos en YouTube. Entonces, sea un poquito más respetuoso, porque no todo el mundo sabe la ley de procedimiento administrativo, como usted dice, así como otras cosas que le iré diciendo más adelante. Voy a lo que es el sentido de la moción. Yo tenía constancia de que habían enviado lo que es a la Diputación el expediente, o sea, de lo que es la resolución del pleno de ese día de diciembre, donde se había acordado de sustituir el suelo de sobrado con una subvención nominativa. Puede explicarle luego usted a todo el mundo, que a lo mejor yo tampoco me enteré, que también, a ver, no todo me lo tienen que contar, así de claro, al Grupo Popular. Y es que lo que tenemos conocimiento es de que aquí lo dice claramente el señor secretario general de la Diputación, con todo lo que llega allí hacen un procedimiento y notifican que efectivamente ha llegado por registro de entrada esta solicitud de subvención, pero ustedes lo dejan ahí. Después al señor alcalde le dicen cuáles son los proyectos que usted tiene para Barbadás dentro de las subvenciones nominativas que la Diputación pueda dar al concello o por habitante o como le toque. Vale, hablará el señor presidente de la Diputación con el alcalde de Barbadás y le dirá, tienes tanto dinero, ¿cuáles son los proyectos que tú tienes que él considera prioritarios? Y entonces, lo que no sé si en este momento, por lo que sabemos, esto es lo último que ha llegado aquí. No hay nada más, a no ser que me sorprendan ahora de que efectivamente en el pleno de finales de diciembre, perdón, de abril, donde viene la modificación de crédito para Barbadás de la Diputación, pues venga el suelo de sobrado. Bienvenido sea, que es lo que se pidió. Pero lo dejo ahí porque yo no tengo constancia. Si ustedes así como doña Victoria me envió esta documentación que no me dice nada nuevo a lo que yo ya sabía, pues tengo que esperar a lo que ustedes me digan. Nada más. Gracias. Moitas grazas, doña Chelo. Ten a palabra don Ramón Padrón. Ahora sí. Ahora sí. Outra trilería máis. Vamos a ver. Ahora queren vendernos, o sea, primeiro quixenos vender que a subvención, o sea, que conseguiran unha subvención extraordinaria. Sí, que aí por os contactos ca Diputación, de repente apareceu a Diputación nos iba a dar unha subvención extraordinaria. Pero ahora resulta que a queren meter nas subvencións que xa outorga a Diputación e que xa estaban decididas polo grupo de goberno. Como se houvesen estado ustedes no grupo de goberno. Entonces, díganlle a xente a verdade, porque antes venderonlle que por as súas xestións iban a conseguir 30.000 euros a maiores, pois porque son os seus amigos os do PP. E agora resulta que non. Teñen que ser os 30.000 euros do que xa nos iba a dar a Diputación. Pois moi ben, moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra don Daniel. Gracias, disculpe. Antes cometí un gazapo, evidentemente, non é a lei barra 3092 porque está actualizada por la de 2015, vale. Pero es de bien, o sea, hai que recoñecer os erros tamén. Ten razón nunha cousa, señora Bispo. Vostede pode enseñarme moito sobre mirar por riba do ombro a xente, como acaba de decir agora. Porque eu non me estaba referindo a xente en xeral, estaba referíndome a que os concelleiros deste plenario. Pero vostede, cando lle interesa,
só se refire aos concelleiros deste plenario, e cando lle interesa, pois, refire a poboación en xeral, como ben acaba de decir o compañeiro Padrón. Vostedes, ou vostede, casi me atrevo a decir, polas reaccións dos seus compañeiros. Aquí resulta que o Concello de Barbadás, mediante o seu goberno municipal, democráticamente elexido como todos os que estamos aquí neste plenario, decide pedir unhas subvencións nominativas para 3 obras concretas. Vostede dice que, e benvido sexa se é así, vostede di que vai a intentar tramitar, por suposto, ca aprobación do grupo de goberno e cas procedementos administrativos correspondentes, que vai intentar conseguir eses 30.000 euros para o Sobrado do Obispo. Pero agora acaba de desmantelarlle o seu argumento o señor Padrón. Resulta que eses 30.000 euros non é porque fora a conseguir a maiores, non. Era porque tiñamos que descontalos das subvencións nominativas que xa este Concello, este Goberno Municipal, tiña en mente. Agora, explíquenos se é así, que eses 30.000 euros vanse conseguir a maiores nesta modificación de crédito do pleno do mes de abril da Diputación? Ou é que vostedes pretenden, e o presidente da Diputación, e o Goberno provincial pretende que esos 30.000 euros sexan quitados daqueles proxectos que xa tiñan en riba da mesa propostos por este Goberno Municipal? Explíquenos eso, por favor. Moitas grazas, don Daniel. Ten a palabra a dona Nuria. Grazas. Ben, desde o BNG insistimos en que estamos totalmente a favor de que se renove o chan do Centro Social de Sobrado. E, de feito, como xa dixen antes, presentamos unha moción nese sentido. Pero non podemos aceptar que se financie a través dunha subvención nominativa concedida a dedo pola Deputación. Os fondos públicos deben repartirse con criterios xustos e transparentes, non como favores políticos. O PP insiste en manter este sistema clientelar que converta a Deputación nunha oficina de favores, cando o que precisamos é que os concellos teñan autonomía financiera real. Por iso, desde o BNG defendemos a súa eliminación e un financiamento directo para os municipios. E sí, xa sei que estamos na Deputación, pero estamos para fiscalizar, para denunciar e para loitar por que os recursos se reparta con equidade e sen intermediarios. Se non estivésemos, quen vixiaría que os cartos públicos non se reparten só entre os concellos do Partido Popular? Por iso, reiteramos, estamos de acordo coa necesidade da obra, pero non co método. Defendemos un modelo transparente e xusto, onde todos os concellos, independentemente da súa cor política, teñan as mesmas oportunidades. Rematou. Moitas grazas pola súa rapidez. Ten a palabra a dona Victoria Morenza. Moitas grazas. Despois da intervención de Consuelo Obispo, sigo sin entender por que presentaron unha moción o día 30 de marzo na que insta ao Concello a que se faga a petición da subvención nominativa, e que non o acabamos de entender, porque a petición xa presentamos o 23 de xaneiro. Entonces, o sentido da moción varía. Como lle decía antes, vamos a la historia a este cuento. Luís Menor ten enriba da súa mesa 3 propostas do Concello de Barbadás para financiar con cargo a esa modificación extraordinaria de crédito. A mellora do polideportivo, que xa é un proxecto que está consensuado entre o presidente da Diputación e o alcalde de Barbadás, a mellora das humedades no Museo da Gaita, porque hai graves problemas que quedaron estruturales. Esa herencia da que vostede fala, pois tamén heredamos eses problemas estruturales desa obra mal executada ou inadecuadamente executada no seu momento. E despois, esta subvención nominativa para o solo de Sobrado, que foi cursada, como lle digo, o 23 de xaneiro. Entonces, como eu digo a veces, con esa sorna que me caracteriza, temos 3 fillos e temos que mandar 2 á universidade, eu non vai ir á universidade. Entonces vostede alardea o seu triunfalismo, vai perxudicar aos veciños de Sobrado ou pretende perxudicar aos veciños de Sobrado porque a subvención dos 30.000 euros non vai chegar, porque non chega. Solo podemos mandar 2 fillos á universidade. Entonces o pobo de Sobrado, pois evidentemente vai ter o seu solo porque o Concello de Barbadás fará o que sexa para financialo e para executar esa mellora. Pero non grazas a vostede. Non grazas a vostede. Entonces non sexa tan triunfalista
e sea institucionalmente correcta, ou fale co presidente e dígalle, mire, señor presidente, faga o favorciño, o esforciño, xa que fun eu a que din a cara, a que quedei ben cos veciños, pois de cumplir aquel compromiso que asumín eu diante da veciñanza naquil momento. E, evidentemente, co apoio unánime, eu penso que foi unánime, non sei se Ramón e Iki no pleno votou a favor ou non sei que votou. Vamos a decir case unánime de todos os concelleiros e concelleras que representamos aquí a veciñanza na corporación. Entonces, dille un empuxonciño, se quere, para que vaya o terceiro fillo á universidade. Moitas grazas. Por alusións, pero moi breve, que votou, simplemente dicir que votou. Nos votamos a favor de que esa subvención que anunciaron, pois entonces, pediría yo ao Partido Popular para Ramón. votar que, feito que aquí no debate, o que se falou, que retiraran o acordo e que escriban outro, porque Ramón, a subvención está solicitada. Ramón, eso sería na súa intervención, isto era por alusións. Dona Chelo, ten vostede un minuto. Yo que no sé si nos quieren hacer tontos o es que ya lo somos, porque vamos a ver, lo que han hecho ustedes es un mero trámite, dígaselo a los vecinos de Sobrado, es un mero trámite, lo ha dicho usted muy bien, doña Victoria, le voy a dar la vuelta, tienen 3 hijos y 2 los puede mandar a la universidad, el tercero queda fuera, aquí la que se comprometió ese día con el señor alcalde que estaba a mi izquierda, y la aparejadora a mi derecha en esa reunión, dije, vamos a intentar que las subvenciones nominativas elijas, o sea, que de las subvenciones nominativas en la próxima modificación de crédito puedas traer el arreglo y quedamos en eso todos delante de los vecinos. Yo no me pongo la medalla, ¿eh? Yo me pude haber estado callada, tan feliz, y me pude haber callado. Lo único que hicimos fue ponernos de acuerdo allí y solicitar esa subvención a través de una moción que trajimos en diciembre para que se aprobara en pleno. Ya acabo, señor alcalde, ya acabo. No haga tontos a los vecinos de Sobrado ni a los que estamos aquí. Sabemos cómo va el procedimiento. Y ustedes, el tercer hijo, no lo han pedido de momento, pero sí lo dejamos ahí encima, que en la próxima que podamos llevarlo a la universidad, volveremos a pedirlo. Pero no haga tontos a los vecinos ni me haga tonta a mí, señor alcalde. Eu ainda non falei para facela tonta. Non, eu non dixen nada, eu non falei ainda. Eu non interviñen nesta moción, doña Chelo, como para decir que eu a quero facer tonta. Pero ahora sí que yo vou a decir porque eu tiña notado. Querer vostede facerlos parvos a nós, que é a palabra en galego. Mire, primeiro, voulle dicir unha cousiña. A vostede despois voume dirixir a Nuria moito máis amablemente. Mire, vivimos nos tempos da administración electrónica. Non vivimos nos tempos da imprenta de Gutenberg. Vostede vive nos tempos da invención da imprenta de Gutenberg. Por decirlle algo positivo, porque eu creo que vive antes da imprenta, antes de que se inventara a imprenta por Gutenberg. Polo tanto, vostede sabe perfectamente que a comunicación ca administración e entre administracións tense que facer de xeito electrónico. E así se fixo. E así está feito. Agora voulle dar a razón a dona Nuria. Evidentemente nós non suscribimos este procedimento, pero é o que hai. Mentre goberno o Partido Popular na Deputación, é o sistema que hai, o da mendicidade. Afortunadamente conseguiuse avanzar. Hai un plan de cooperación cos concellos grazas aos diputados provinciais do Partido Socialista, tamén grazas aos diputados provinciais do Bloque Nacionalista. Pero seguimos aínda no berce. Todos os fondos que distribúe a Diputación para os concellos tiñan que ser a través dun plan de cooperación público, transparente, equitativo e con criterios. Temos o que temos. Bueno, teremos que aceptar. Pois mire, doña Chelo, vostede en Sobrado comprometeuse, dixo que conseguiría esa subvención. Eu estive hoxe falando co presidente. E o presidente ten en riba da mesa esa petición. Afortunadamente, o señor presidente, don Luís Menor, traballa coa administración electrónica e sabe utilizala, cousa que vostede debe descoñecer. Tiña en riba da mesa. De feito, tiña 3. Polo tanto, doña Chelo, non sei que di que o Concello non fixo a súa xestión. O señor presidente recolleu a petición do Concello de Barbadás a través da administración electrónica. Así de claro. Home, claro, ten aí porque xa facilitamos nós. Claro que sí, claro que a ten. Pero o feito, o que vostede transmite é que o Concello de Barbadás non trasladou esa petición para que se fixera efectiva. Bueno, pois ben, seguimos, como di dona Nuria,
traballando, petando nas portas, mendigando ou pedindo favores, por decirlo de algún xeito. Por qué? Pois ben, porque o Concello de Barbadás conseguiu unha subvención para o polideportivo da Diputación de 200.000 euros, máis outros 150.000 do ano pasado, que esas 200.000 euros van a ser aprobados na próxima modificación de crédito, por si non o sabía. Vale, pero o Concello de Barbadás, ademais, pediu unha subvención máis por 60.000 euros e por estes outros 30.000. E que nos di o señor presidente da Diputación? O uno u outro. Vale, e a vostede parecelle xusto, ahora me nega a cabeza, parecelle xusto que un concello que ten estas necesidades tiña que escoller entre 60.000 euros para outra obra ou 30.000 euros para esta en concreto de Sobrado? Dígame se lle parece xusto. Dígame se lle parece xusto. Vostede está nos botando en cara nesta moción que non fixamos o noso traballo. Pois fixémolo. O que non fixo o traballo foi vostede, doña Chelo. Foi vostede, porque se se compromete diante dos veciños e veciñas de Sobrado a conseguir esa subvención, o que tiña que facer era dicirlle ao señor presidente: mire, don Luís, ou querido Luís, ou como queira vostede chamarlle, ou señor menor, mire, dalle esta subvención de 60.000 euros ao Concello de Barbadás, pero eu, digo por vostede, comprometime persoalmente a conseguir esta subvención. E de momento, vostede non a fixo, non a conseguiu. E de feito, señor presidente, hoxe ainda me dixo que tiña que elixir entre as dúas, entre unha das dúas, que tiña que elixir. Pero que non se trata de elixir aquí, doña Chelo. Vostede comprometeuse a conseguila. Isto tiña que ser a maiores do que fai das peticións que fai o Concello. Que aínda que, e voulle dicir máis, aínda que o Concello de Barbadás se leve 300.000 euros nunha modificación de crédito, vai botando unha ollada a todas as subvencións nominativas que concedeu a Deputación a outros concellos moito máis pequenos que Barbadás, bótelle un ollo, máis pequenos que Barbadás, en modificacións de crédito, e dígame vostede se hai agrave comparativo ou non, aínda que consigamos os 300.000 euros. Dígame se hai agrave comparativo. Vostede foi diputada provincial e sabe perfectamente do que falo. O que sí, vostede nunca falou na Deputación, pero era diputada dun área que afectaba a este ámbito. Entón, dígame se sería un agravio comparativo para Barbadás ou, para os demais concellos que nós nos leváramos 300.000 euros a maiores do Cooperou. Dígame eso. Eu voulle falar de concellos como de Muiños, que sempre está aí no albur, ou no aleiro, mellor dito. Entón, se un concello de 4, 5 ou 3.000 habitantes, que agora mesmo non sei os que ten Muiños, se leva sistemáticamente, ou levaba sistemáticamente subvencións nominativas a través de modificacións de crédito, por que non a vai levar Barbadás? Faga vostede de intermediaria, que é o seu compromiso. O Concello fixo o seu traballo, o alcalde fixo o seu traballo, a teniente alcaldesa fixemos o seu traballo. Ahora sí, poñenos o brete de escoger entre uno ou outro, cando nós temos por poboación dereito a percibir esos importes. Desistimos da outra obra. Por que motivo temos que desistir da outra obra? Que argumentos utilizou para desistir da de Sobrado ou que argumentos utilizou para desistir da outra que se propuxo a Diputación? Cal é o criterio? Cando as dúas son necesarias. Dígamo vostede. Entón, deixe de traballar pensando na imprenta de Gutenberg e traballe ca sede electrónica, que é o que fai este Concello e este Goberno. E de feito se demostra, porque tan pronto falei co presidente da Deputación, localizou e lo tenía na mesa. Ahora, axude a que o señor presidente da Diputación non me diga é que levarse Barbadás 300.000 euros máis é mucho. Eso é o que me dixo. E, por certo, falei tamén con el por WhatsApp, por si lles vale para outros momentos. Por si lles vale para outras cuestións que poñen en dúbida vostedes. O que poñen en dúbida no último pleno. Así que poñen en dúbida vostedes a conversa. Falei por teléfono, pero pedín a chamada por WhatsApp. Así. Entón, delle un empuxonciño, doña Chelo, por Dios, non lle faga zancadilla. Delle un empuxón, que foi o seu compromiso, consigamos 30.000 euros máis para Barbadás e todos contentos e felices. E comemos unas perdices todos juntos, incluso. E quero deixar, quero que quede constancia en acta de que esta abstención ven motivada polo
polo feito de que o Concello xa fixo o seu traballo, fixo a xestión da Deputación, fixo a petición, e agora depende da propia Deputación que decidan se nos dan 30.000 euros máis ou non sobre o que pedimos. Nada máis. Sigo sin micro. Vou ter que contratar a alguén. Un gato chino destes que moven o brazo. Pasamos ao punto número 4 do expediente 2047, moción do BNG para amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construcción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Ten a palabra o vocero do bloque, por suposto. Sí, boas tardes a todas e a todos. Bueno, decir que, en primeiro lugar, a ver, seguimos un pouco como sempre nos plenos, non? Temos regulamento de participación, reguladas as intervencións, e cada un, en base ao que tamén dispoñe o señor alcalde, fala cando lle parece, non fala nas primeiras intervencións, e pois falamos fora de lugar, cando e como nos parece. Bueno, seguimos un pouco pasándonos todo o que temos aprobado democráticamente, pero bueno, é así este Concello. Ben, despois, un pouco por continuar, e comezo ca moción que me ocupa, pero, efectivamente, o que acaba de dicir a compañeira, nós non cuestionamos a forma e entendemos que, efectivamente, Sobrado ten que ter ese piso, dese local, e se non o ten vía subvención, vía o que sexa, que o teña vía o acordo que presentou aquí o BNG no pleno de xaneiro. Modificación de crédito do propio orzamento, con cargos orzamentos municipais, sexa como sexa, pero as cousas hai que facelas. E hai que facelas porque a veciñanza tamén así o reclamou en aquel momento e ali nos comprometimos en sacar isto para adiante. Bueno, xa comezo ca moción que nos ocupa. Bueno, decir que xa é a segunda ocasión que en este mandato pois o BNG, este grupo político, pois trae unha moción neste sentido. Bueno, que foi aprobada anterior pois, cos votos da maioría dos grupos, a gascas abstención do Partido Popular. O Partido Popular está a favor de Altri en moitas institucións e aquí pois non ten claro se está a favor ou en contra, senón que se abstén. Non quixera repetir, entrar no argumentario político que fixe naquela defensa do 2024, e na que sí que hai cuestións que necesariamente vou a tocar, e como diría pois, a nosa alcaldesa da Rúa, a compañera María Albert, somos, en definitiva, somos unha terra de sacrificio, non? O PP vai ao negocio, importalle cero o despoboamento, peche de explotacións agrogandeiras na comarca do Ulloa ou donde sexa. Coa desaparición de cada aldea desaparece un moito da nosa historia, da nosa razón de ser como pobo, dado que o relevo xeracional pois, está en Vigo, en Bilbao ou en Pernambuco. É dicir, as políticas da Xunta van no camiño de nada facer no rural para que morra de vez. Podería enlazar esta cuestión ca miña intervención no pleno da anterior moción vinculada á macrocelulosa de Altri, donde falábamos pois, da instalación do Sencor nas nosas mellores zonas de cultivo, nas nosos mellores viñedos. Para que? Para beneficio de fora, para levar a enerxía para Madrid ou para Barcelona, cando aquí o que fixemos foi perder potencialidade. Ou podemos falar do tema dos eólicos, que xa o falamos en outras ocasións, onde hai centos de proxectos socioparalizados polo TSJ para a instalación de miles de grandes aeroxeradores en terra e por mar. Por qué? Porque somos un país que non ten goberno. Se tuveramos un goberno merecente de tal, un país con un goberno merecente de tal nome, tería que plantexarse unha ordenación do territorio e saber o que queremos en cada lugar, donde queremos cultivos, se son de cereais ou do que sexa, onde queremos plantacións, se son de piñeiros, de eucaliptos ou de maderas nobles, se queremos gandeiría, que tipo de gandeiría queremos en cada lugar. Eso sería ter un país de futuro e despois, a partir de aí, vamos a plantexarnos o que sexa. Pero vamos a ter sobre o mapa un plano do que queremos facer deste país. A vostedes é a monte, que arda, iso é a súa filosofía, que se pechen aldeas, que morra o rural, e despois que arde todo o que veñan os eólicos ou o que sexa a facer. Bueno, o noso rural do noso país vai a peor desde os últimos 16 anos, non? Con peches de moitas explotacións. Poderíamos falar que se tuvemos históricamente miles de castros neste país, eran infinita a poboación que podíamos ter en eses castros. Infinita a poboación que podíamos ter en moitos concellos
do noso rural. E hoxe temos xa demasiados concellos, vou por dos ou tres exemplos, pero habría infinidade, e non só vinculados ao país, sino tamén ao resto do Estado, donde temos, por exemplo, no Oriente Ourensán unha ratio de poboación en algúns concellos de 2 habitantes por kilómetro cuadrado, similares aos territorios da Siberia. É dicir, é que xa non somos nada. É dicir, e iso a vostedes é que tanto lles ten, non? O mundo rural cambiou nos últimos 20-30 anos moito para mal, sin que se fixera nada para correxir esta cuestión. A comarca da Ulloa, centrándome máis no tema da moción que nos ocupa, un goberno merecente de tal nome debera protexer e darlle un pulo ás denominacións de orixen e esa comarca dun importante sector gandeiro como ten. Agrario e gandeiro. E xa digo, un país con un goberno á frente merecente de tal nombre debería posibilitar un sector agrario e gandeiro suficientemente importante que posibilitara a este país unha soberanía alimentaria. Eso a vostedes se nos dá igual, porque aquí o caso é que veña a carne de donde veña, sin controles ou como sexa, o caso é que veña máis barata. Dá igual de onde. Esa é a súa filosofía. Don Serafín, ten que rematar. Remato na segunda intervención, gracias. Moitas grazas a vostede. Don Ramón. Moitas gracias. Don Serafín Núñez, desculpe se lle faltei antes coa miña intervención fora de lugar, que pedín permiso, por certo. Pero tamén pídalle vostede desculpas á cidadanía cando non se enterou que había un pleno extraordinario estivemos esperando por vostede. E despois dixo que non sabía nada, e non veu. Estivemos aquí esperando. Pídalle tamén desculpas á cidadanía. A mí non mas ten que pedir. Cando se fala, pois hai que lembrarse do que un ten detrás. E sobre todo vostede, que creo que cobra ou vive da política. E voulle dicir outra cousa. Bueno, con relación á moción, non vamos a repetir o que dixemos no anterior pleno, estamos en contra desta planta, entón non vamos a incidir outra vez neso. Pero tamén lle vou dicir unha cousa ao fío do que acaba de dicir vostede, de que nós non sei que, nós o tal. Miren, isto tamén, que a intervención de dona Nuria estivo moi ben, pero voulle dicir, deixen de chorar, entre comillas. Porque vostedes son un partido que ten moitos anos de asentado nesta nación. Entonces, cunha estrutura, con concelleiros, con alcaldes, incluso chegaron ao goberno da Xunta de Galicia. Mire, vostedes puderon coller a Diputación, non a colleron porque non querían que gobernara o Jácome en Ourense. Ao final gobernou o Jácome en Ourense igual. Entón deixaron vendidos a todos os concellos e a todo ese rural e a todo eso que está aquí agora, bla, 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 bla. Colleran a Diputación, igual que os señores do Partido Socialista. Pero, bueno, neste caso agora estamos falando de vostedes. Entonces, explíquelle iso aos cidadáns, en vez de soltar aquí a verborrea de sempre. Explíquenlle que non colleron a Diputación para facer ese reparto xusto entre todos os concellos da provincia, patatín, patatero, para o noso tecido productivo, porque non queríamos que Jácome gobernara a cidade de Ourense. Entonces estaban por riba os intereses do bloque, e os do PSOE dala arriba, e ao final gobernou igual Jácome o Concello de Ourense e vostedes quedaronse na oposición, na Diputación, para fiscalizar. Como ben dixo dona Nuria. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Quere falar vostede, don Daniel? Un par de cousiñas, completamente de acordo co contido da moción. Xa falamos neste plenario deste tema. Sabemos que vai traer consecuencias moi graves. É un informe de impacto medioambiental feito ad hoc, asinado por unha directora xeral de política ambiental, pois evidentemente que é un alto cargo do Partido Popular, pois si fai falta de industrialización nesta terra, claro que sí, pero non a costa do medio ambiente. E non o medio ambiente ali na Ulloa, senón de Ulloa hasta Rías Baixas, que é onde vai a parar toda esa merdallada que vai a producir esa cuestión. Solamente, agora lembrei que os locais sociais que se fixeron neste concello non foron con fondos municipais, que foron con fondos do goberno de España do Plan E. Solamente eso. Moitas grazas. Ten a palabra
quen o vai defender en nome do Partido Popular? Ten 3 minutos. Bueno, antes de nada, ao final non leo os acordos. Bueno, o acordo número 1, efectivamente, xa foi aprobada por os membros deste plenario, por a maioría, ca nosa abstención en contra. Daquelas foi abstención, hoxe vai ser que non, porque hai distintos puntos que non estamos de acordo. E como daquela tamén xa falamos, ao principio de todo, no ano 2002, os outros concellos gobernados polos seus compañeiros do Bloque e do PSOE sí que querían que foran por os seus concellos esta biofábrica, que realmente é unha biofábrica de fibras textiles, que implica que non vai implicar un aumento de novas plantacións. Isto xa son temas de bulos, non? Porque resulta que estamos xa producindo moito máis co que realmente se consume aquí, e ainda de feito que en teoría cos números que manexamos, e supoño que son públicos, pois vanse a gastar consumir ainda incluso menos árbores, é dicir, das que realmente necesitamos, non, ao final. O acordo número 2 sempre fan o mismo, a Xunta é dos galegos, non a Xunta do PP. Ten sempre os intereses realmente de nós, dos galegos. E vai a facilitar sempre os proxectos que cheguen á comunidade e loitar por aqueles que sexan ambientalmente viables. Isto dicen uns técnicos, non só dirao en todo caso pois desde Madrid e desde a Comunidade Económica Europea, porque hai uns fondos que están esperando por eles. En teoría van xerar emprego, é dicir, en teoría non, van xerar emprego, fixar población no rural tamén, isto vai permitir fixar población no rural. E sobre todo independentemente de veñan donde veñan, de Portugal, de donde sea. No acordo número 3 non somos quen para pedir ao Goberno do Estado que discrimina a ninguén se o proxecto pretende levar a cabo cumpre ca declaración de impacto ambiental, despois xa mirarán, a ver. É dicir, que habrá quen o aprobe, técnicos que non sei de onde quitan vostedes tanta información de que non son parciales. O acordo número 4, pois nós o que non podemos efectivamente poñer impedimentos a que a xente opine e se manifeste a súa maneira, pero tampouco vamos a aprobar que cos medios do Concello se facilite a asistencia, ninguna movilización, cada un, oye, pois, que poda moverse por onde queira e manifestarse. Claro, realmente sempre é o non, pois, como Alcoa, a P9, Sogama, Finsa, Xacobeo, Eólicos, Inditex, e incluso neste Concello tamén a Guardia Civil, pero Ten que rematarse. deixo para a próxima. Grazas. Só que interveño. Mire, vou empezar respostando ya a vostede, don Ramón. Fixar poboación onde? Falou de fixar poboación onde? Na que escapa da Ulloa porque hai unha chimenea que supera os 100 metros de altura? A que escapa da Ulloa polo feito de que se destruen os postos de traballo propios dunha economía tradicional e próspera, ademais? Que, ademais, neste caso é próspera. Entón, se me dirá vostede como se fixa a poboación no rural. Creo que debía analizar o tema un poquinho de novo. Por certo, un marrón defender este asunto, é o que lle espetaron agora. Vostedes, ou mellor dito, nós consideramos que este proxecto non representa nin acolle o modelo de industrialización que se defende para Galicia. Galicia xa dedicou importantes recursos naturais e territoriais con marcados custes ambientais dedicados á produción de celulosa de orixe forestal. Xa temos unha celulosa en Galicia. Xa temos unha celulosa e somos conscientes e coñecedores dos problemas que trouxo na ría de Pontevedra e en Marín. Eso por un lado. O proxecto foi votado no ano 2022 e votouse a favor tanto por parte do Bloque como do Partido Socialista como do Partido Popular, pero foi un proxecto que foise modificando paulatinamente. No seu momento, falábase, vostede mencionou a concellos do Bloque e do Partido Socialista que trababan a implantación desta macroempresa nos seus concellos, pero
era na Mariña, para empezar, era na zona da Mariña, esa era a ubicación. Entón hai que decir toda a información, hai que ser veraces. Non iba na Ulloa, iba na Mariña. Iso por un lado. E por outro lado, o obxectivo, o obxecto, non era este, o de fabricación de celulosa. Era outro, que o que no seu momento era o inicial, agora é secundario. É unha diferencia considerable. Antes era a creación de liocel, é dicir, de fibra textil, e o secundario era a celulosa. Bueno, pois agora invertiron os termos. Agora invertiron os termos. Eso é o que fai que a poboación galega, a poboación da Ulloa e partidos estemos en contra. Por outro lado, hai moitas sombras, porque hai cambios de cargos directivos na Xunta de Galicia, ocio de aprobación de estadía, falta de transparencia sobre os informes tidos en conta ou a velocidade na que se tramitou, comparado con outros proxectos estratégicos. E, por outro lado, estamos falando de viabilidade política. O apoio recibido polo Partido Popular convirte en que este sexa un proxecto político precisamente despois das modificacións que se estiveron facendo no proxecto. Precisamente por eso. É aquí onde lle corresponde avaliar da política máis alá dun sí ou dun non inicial. Os cambios levan a que sospeitemos, os galegos e galegas, de todo isto, das consecuencias de todo isto. A política é responsable de ir máis alá. Grazas. Don Serafín, ten a palabra. Continuo brevemente. Bueno, vostedes pretenden fixar Altri no corazón do país con eses 200, con esa solicitud de 250 millóns de euros públicos, que entendo que o PSOE, e polo que vexo a intervención aquí do señor alcalde, vai nese sentido, e agardamos tamén que o PSOE a nivel do Estado teña referencias tamén precisas para frenar esta cuestión, porque tamén está na vosa mão no Congreso. O respecto que son fondos que veñen de Europa e que, por lo tanto, dependen tamén de que o PSOE diga si sí ou si non. E inicialmente podo reseñar que en moitas movilizacións nas que se ten producido respecto da implantación desta macrocelulosa, en moitas delas en Ourense, pois o PSOE non estivo nin se esperou. Sin embargo, na anterior que houbo na costa o domingo pasado, sí que había representación do PSOE. Pero, entón, bueno, agardamos que efectivamente o PSOE este a altura nese sentido. No 2017, houve unha moratoria de eucalipto, da plantación de eucalipto en Portugal. Se recordan en aquel momento, pois, con 64 mortos nos incendios daquel verán. Esa moratoria ata 2030. Polo que Altri deseña unha estrategia de búsqueda de madeira e de expansión. E é cando decide desenvolver e traer ese proxecto aquí para o país, que supostamente xeraría miles de postos de traballo. Non vou entrar agora nunha comparativa, pero simplemente para que se fagan a idea entre Altri e Ence. A barbaridade xa que Ence, na ría de Pontevedra, e que ten unha poligonal de 37 hectáreas e a poligonal de Altri de 360 hectáreas. O consumo de máis de 2 millóns de toneladas de eucalipto sano. E cando Ence consume 1.200.000. É dicir, o baile de postos de traballo de Altri pasou de 2.500 a 250, non se sabe. Ao final, igual, habrá algún, non se sabe nin os postos de traballo. Porque non plantexan a cantidad de explotacións agrarias e gandeiras que destruen na Ulloa. Porque aí é onde había que invertir ese diñeiro e non en traer o que non queren en Portugal para aquí. O proxecto de Altri é un exemplo perfecto de modelo de espolio colonial dos recursos naturais do noso país, unha repetición do de Ence na ría de Pontevedra. Solo barato, eucaliptos a gran escala de precios baixos, primeira transformación con escaso valor engadido e destino principal a exportacións en peche de ciclos. Máis espolio dos recursos galegos postos aos servicios de intereses foráneas. A empresa solicita a captación de 46 millóns de litros de auga ao día do río Ulla, do encoro de Porto de Mouros, e o vertido de 30 millóns de litros de auga ao día despois de distintos procesos. Vai quedar bonito o río. E a ría, porque iso todo, efectivamente, como di Dani Rey, pois vai a Ría da Arousa. É dicir, cando hai que potenciar e protexer as rías de maior produción, como temos como pode ser a Ría da Arousa, ese é o grande beneficio que vostedes plantexan. Remate. Vale, remato no minuto que me queda final. Gracias. Grazas a vostede. Don Ramón, por favor. De antes, dicirlle ao Partido Popular que se miren, porque o pouco peso que teñen na Deputación Provincial
un partido que ten 6 concelleiros en Barbadás, e creo que cerca de 2.000 votos, o pouquiño peso que non han conseguido nin 30.000 euros extras para este concello, 30.000. Un concello de 11.000 e pico habitantes que nos correspondería a Diputación, co que nos levan roubao uns 4 millóns de euros, pero bueno, nin 30.000. É dicirlle aos do Bloque Nacionalista Galego que podían apuntar outro acordo máis, que dixera, no caso de que se chegue a instalar igual esta fábrica, que non poida sentarse no Consello de Administración ningún conselleiro nin presidente da Xunta do Partido Popular. Porque, miren, isto ao final é acomodo para en Ence, miren vostede a lista de exministros dos gobernos de Aznar e do PP que a razón de 200-300.000 euros anuais por estar no Consello de Administración e non pasar por ali. Entonces, xa só por a contaminación que vai supoñer para a Ría de Arousa, porque está claro que por moita depuradora que haxe, por moita fandangada, con esa cantidade de litros de auga que se van a consumir e que se van a tratar, vai a afectar ao ecosistema da Ría de Arousa, sí ou sí, porque non son 4 bidós, son millóns e millóns de litros diarios. Eso é para que non haxa aí que se silva de sofás para que se subile esta xente despois de que deixan a política a cuerpo de rei. Moitas gracias. Moitas gracias. Quedalle un minuto a vostede. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois nada, confirmar a miña total o meu total acordo con esta moción. E, bueno, suliñar un par de cuestións. Tamén fixo referencia o señor Sarín a captación de auga. A verdade é que non somos capaces de poñelo en imaxe se non facemos a comparativa. O río Miño, se eu paso por Ourense, por exemplo, ten un caudal medio de 300 metros cúbicos por segundo. Son 300.000 litros de agua por segundo. Así, fan a conta de cuánto son 46 millóns de litros de auga do embalse de Porto de Mouros e que só se devolven 30 millóns de litros, porque perden 76 millóns de litros de auga no proceso, co cual o caudal ecolóxico dese río xa vai a baixar. E 30 millóns de litros de auga tratada, non potabilizada, cual non fai falta ser enxeñeiro para darse conta de que algo non está ben aí. Ben, 200 millóns de euros, aí tamén voulle tirar solamente un poquinho das orellas, como dixo Sarín, o PSOE, aquí é socio de goberno, pero en Madrid tamén pode parar, certo? Eses 200 millóns de euros, pois outras iniciativas empresariales que houve aquí noutros gobernos e non se levaron a cabo. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra don Ramón. Bueno, antes de nada tamén facer referencia que escoller o fillo que vai á universidade, eso é a política. É dicir, ojalá pudéramos levar a todo o mundo. O que pasa é que non deberíamos de levar ao mellor ao que non fora fillo, ou, é dicir, que realmente é onde hai que saber distribuir. Que vexo algunha deficiencia, pero, bueno, algún día se dirán. Do resto, vamos a ver, para xerar riqueza na poboación está claro que, jolín, pero non todo pode ser I máis D máis I, agricultura, cultura, non, é un pouco complicado. No mundo que estamos tan competitivo, é dicir, que é un pouco difícil. É dicir, temos que producir en todos os ámbitos. Por outro lado tamén, pois en Ourense só temos unha chimenea que se ve desde a miña casa e ao redor hai casas, en Finsa. É dicir, será máis pequena, botará menos fume, tal, pero está o polígono, que está Coren, que tamén bota un cheiror así e tal, está Aceites Abril, que é o mismo, outra empresa que tamén ten tal, é dicir, jolín, de toda a actividade empresarial, ao final, pois, algo contamina, pero para iso hai unhas normas. En teoría, se as cumplen, as empresas poden funcionar. E se non funcionan, sancionaranas. É como se teñen que pechar outra vez. É dicir, que non creo que tal. É dicir, todo se volven bulos. É dicir, bulos que moitas veces, é dicir, ahora mismo non se pode asegurar que o que vostedes din, porque resulta que a finca, efectivamente, será moi grande, onde se vai a topar, onde se vai a establecer a empresa, pero está a 3 kilómetros do mesmo Camiño de Santiago. E incluso ten que usar unhos cores acordes ao entorno, ten que colocar unha pantalla vegetal en frente con especies autóctonas. Hai unha normativa que cumprir.
E se é portuguesa como se é chinesa, é dicir, atopámonos ante unha multinacional, e agradecido temos que estar de que escollera como Citroën, Alcoa, que tampouco creo que sea moi bonito ver os coches todos aparcados, ou en Alcoa tamén, que tamén, bueno, é de Estados Unidos, ademais. É dicir, o tema do río, pois, bueno, eu teño uns datos que, según 34 informes elaborados por 42 técnicos, que non creo que fosen todos do PP, casi seguro, indican unha captación dun 3% do caudal. É dicir, é un 3%, e 6 millóns de litros. Sí, efectivamente, sona moito a millóns de litros, sobre todo se pensamos que son de outra cousa, pero, bueno, é dicir, hai unha porcentaxe que se devolverá, debidamente tratada, é o que porán nas bases, é o que terán que cumprir. En teoría, si vai a subir un pouco a temperatura, en teoría, entre 50 metros. Pero, ollo, o río ten 134 kilómetros. É dicir, pediríalle que non sigan confundindo nin manipulando a sociedade neste tema, para eso están os organismos que teñen que tomar as decisións Ten que oportunas. rematar. E, por certo, e por desgracia tamén, a Ría de Arousa a día de hoxe xa ten problemas. Non está aberto Indaltri, bastantes problemas. Nada máis. Grazas. Pois, don Ramón, vostede ten un discurso que se autodestrúe. Si ten problemas actualmente, quen goberna a Xunta de Galicia é o Partido Popular, que ten competencia sobre ese asunto é o Partido Popular, o goberno da Xunta de Galicia. Entón, si ademais deso potenciamos unha macrocelulosa como esta, pois empeorarémolo. Dito eso, vostede mesmo dixo que estaba a 3 kilómetros do Camiño de Santiago, é certo. Con que tapamos o impacto ambiental con esa masa verde que vostede mencionaba, con esa pantalla verde? Tapamos e tal a chimenea tamén de 100 e pico metros de altura, tapámoslo cunha masa verde, cunha pantalla verde. O impacto que vai generar esa chimenea, pois evidentemente é moi visible, é imposible de tapar. E di vostede, hai que escoller entre fillo, filla ou tal. Mire, en Barbadás gobernamos para o Concello de Barbadás. Gobernamos para as diversas necesidades, cultura, policía, servicios sociais. Non se destina diñeiro fora de Barbadás, polo tanto, todos son fillos e fillos nosas. Todos, todo o investimento que se fai, todo o gasto que se fai en Barbadás, son fillos e fillas de Barbadás. Non vai diñeiro á Diputación, nin vai diñeiro a Muiños, nin a Pereiro de Aguiar, nin a ningún sitio. Polo tanto, os fillos nosos e as fillas son Barbadás. Pois ben, vostede non se menciona precisamente o Goberno Central. O Goberno Central non ten claro agora mesmo que, ou consideramos que non ten claro que cumpla todos os requisitos que dos PERTE aos que aspira, polo que agora mesmo nós, en Barbadás, estamos en contra. E hai unha proba, aos feitos me remito. O ministro de Industria ainda non recibiu a ninguén de Altri, nin a ningún responsable da Xunta de Galicia para falar deste asunto. Nós confiamos en que non se aprobe, en que non haxa este investimento, porque hai unha falta de transparencia desde o principio. É así. E, por outra banda, a Xunta de Galicia, incluso Rueda dixo outro día nunha rolda de prensa que non iba a destinar diñeiro propio da Xunta se non había un financiamento por parte dos fondos Next Generation. Entón, iso é que non ten claro que sexa un proxecto estratégico. Non ten para nada claro que sexa un proxecto estratégico para Galicia. Hai un cambio sustancial despois das protestas por parte da cidadanía galega. E, de feito, pretendía, ademais, no seu momento, o Partido Popular, e isto dirixo ao Partido Popular, pretendía que os Next Generation foran xestionados directamente polas comunidades autónomas. Para que? Para destinar estes 250 millóns de euros a fondo perdido a un proxecto que ten moito oscurantismo. O mellor era para eso, por o que precisaba ou polo que reclamaba a xestión destes fondos directamente polas comunidades autónomas, sin ningún filtro da administración central. Habría que facelo ver. Por outra banda, así que non estamos de acordo, queremos deixar constar, don Serafín, aínda que votemos a favor da moción do punto, creo que é o número 4. Instar ao Goberno Municipal a promover e facilitar cos medios ao seu alcance a participación da veciñanza nas convocatorias e mobilizacións sociais contra este proxecto. Non, o Concello non vai a pagar. Podemos anuncialo, que hai unha convocatoria ao millor nas redes sociais, pero ao millor de financiar desplazamentos a manifestacións, eso non o vai facer o Concello de Barbadás, porque entón teremos que financiar calquera manifestación que se decidira levar a cabo en Santiago, Vigo, Coruña ou onde fora. Eso non imos a facer. Pero votamos igualmente a favor da moción. Ten vostede un minuto.
Bueno, con respecto ao tema da auga, pon en risco o abastecemento humano en 11 concellos, tendo en conta o cambio climático e as secas cíclicas, problemas graves no río Ulloa e na biodiversidade e tamén na ría da Arousa, pero como van por paneles aí con florecitas, eu xa estou contento, Ramón, xa estou contento con eso, vale. Bueno, en fin. Ao respecto do acordo da proposta que fai o representante do Partido Galego, non lle vou aceptar, non lle vamos aceptar, porque, mire, Beatriz Mato, exconselleira de Medio Ambiente, está na dirección de Grenalia, que é unha socia de Altri. Por lo tanto, iso é que xa é así. É dicir, pouco vale que poñamos aquí algo máis cando xa a realidade xa é outra. E remato dicindo que, efectivamente, aquilo que non queren en Portugal é o que nos acaban metendo pola porta de atrás ou como podan aquí. E son vostedes, falan de manipulación, vostedes son os que teñen que entregar a documentación que os grupos políticos na oposición no Parlamento Galego lle solicitan. E vostedes son os que manipulan e enganan a cidadanía con este proxecto que o que vai significar é a destrucción do país. Nada máis, gracias. Gracias a vostede. Procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor desta moción presentada polo Bloque Nacionalista. En contra. Polo tanto, non hai abstencións. Pasamos ao punto número 5, que é o expediente 2048, moción do BNG a prol da plataforma SOS Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do 6 de abril. Ten 5 minutos dona Nuria ou Podemos Serafín. Bueno, a situación da sanidade pública neste país non é mala, é peor. Vou dar 4 ideas ao respecto de 4 cuestións que non son matizables, que son realidades. Podrán estar dicir que é mentira, o que se... Ben, UCI no Chúo, investimento de 10 millóns de euros, apenas 20 camas, inda que o señor Rueda di que hai 30, minte. Para toda a poboación das 6 comarcas do que chaman a Ourensanía, vale, as 6 comarcas da provincia, que rondan as 300.000 persoas. A semana pasada, 8 ou 9 ingresos desa UCI estaban na URPA, na Unidade de Recuperación de Post-Anestesia, unha sala que chaman sala de despertar. O día 2 de abril había 9 ingresos na URPA, o día 3, 8, o día 4 de abril, 5, e hoxe 5. Ese é o servizo. Cando ese é o servizo que dan vostedes nunha UCI. Vale, a comarca de Valdeorras está sen atención pediátrica e sen ambulancia medicalizada. A ambulancia medicalizada só hai aquí para Ourense, o resto das comarcas, xa cuidaos. Nin siquiera atenden as infraestructuras. O sábado anterior, o sábado non este, o pasado, caía parte do teito da terceira planta do materno. Gretas tamén en outra planta dese materno infantil. Un edificio que non reúne as condicións para prestar atención sanitaria, nin cumpre condicións nin para a poboación, crianzas, nais, nin profesionais. Teñen un sistema sanitario en mínimos permanentemente, que non é capaz de atender a demanda ordinaria, e moito menos cando hai un aumento da demanda, como pudo suceder recentemente en áreas como a do Salnés. A atención primaria experimenta presión tanto dentro de saúde como en PACs. Aquí poderá recordar unha iniciativa que levou este grupo político anos cando se creara o Centro de Saúde de Barbadas, que era a concreción dun PAC que collera Barbadas, San Cibrao, Toén, non vou entrar sobre o mesmo, que collería unha poboación de 20.000 habitantes, descongestionaría os PACs da cidade e as urxencias. Pero, bueno, iso tamén o Partido Popular, non. Claro que non. Bueno, hai que tamén pensar en incremento de prestacións sanitarias nos centros de saúde, a creación de postos como de fisioterapia, traballadores sociais vinculados aos sergas, psicólogos clínicos, bueno, máis prestación da que temos na actualidade. Diante desta situación, o PP, o Goberno da Xunta, actúa que de comentarista e non enfronta os problemas. Miren, cando un centro de saúde con falta de médicos é un negocio para a sociedade, é un nicho de negocio para a sociedade privada. Cando cada persoa non consigue cita en atención primaria ata 10, 15 ou 20 días, é un nicho de negocio para a sanidade privada. Cando un neno non ten atención pediátrica, é un nicho de negocio para a sanidade privada. Cando un usuario está meses e anos en lista de agarda para un consulta hospitalaria, prova diagnóstica e intervención cirúrxicas, é un nicho de negocio para a atención privada. Cando cada persona ten que agardar horas a ser atendida nos servicios de urxencias, é un nicho para
para a sanidade privada. Vostedes están o que están, vostedes están o negocio. Esa é a súa política. Que quen poda pagar os servicios, págueo. E quen non, se dá chegado, que dé. E se non, que morra ali o casato. Esas son as súas políticas. Que foi o que fixeron en Madrid cos vellos, na residencia dos vellos, onde deixaron morrer a miles de persoas e fan hoxe aquí no país a mesma cuestión ca sanidade primaria. Os galegos non temos garantía de atención primaria. Os profesionais non son máquinas e as persoas doentes non son números para as estatísticas. O PP só ten unha política sanitaria, a da mentira e a propaganda. Esfórzanse, na vez de solucionar os problemas, en que os galegos e galegas asumamos como normal unha situación inaceptable. Por todo isto e por moito máis, se encheron onte as rúas de Compostela de miles e miles de cidadáns galegos. Vale? E a praza do Obradoiro. As persoas máis vulnerables son as máis prexudicadas, aquelas que padecen enfermedades crónicas, como cancro, diabetes ou enfermedades cardiovasculares, as persoas maiores, aquela xente que ten problemas de saúde mental. Onde está o plan de saúde mental da Xunta? Hai 9.390 persoas que agardan unha primeira consulta psiquiátrica neste país. Pero a vostedes les dá lo mismo. Iso sí, somos unha potencia en consumo de psicofármacos e nos índices do suicidio. Por qué? Porque non hai políticas ao respecto desta problemática. Nin a de nada. Non é aceptable o mantra permanente de que non hai profesionais facultativos nin de enfermería. Hai de outras categorías. Hai de técnicos de cuidados de auxiliares de enfermería, de celadores, técnicos de radios, PSG, psicólogos clínicos, terapeutas ocupacionais, logopedas, nutricionistas, pero non los contratan. Ten que rematar, don Serafín. Remate na seguinte intervención, gracias. Gracias a vostede. Don Ramón. Don Daniel. Gracias, Ramón, pola túa xenerosidade hoxe. Bueno, outra vez coincidimos. Cando BNG ven aquí con acordos sensatos, pois coincidimos nesta cosa. E aparte, vou aproveitar estes 3 minutos de intervención para falar precisamente para cousas que non son matizables, que son realidades. E vou a falar de algo que me atañe en cercanía, porque concretamente este servizo que eu dirixo desde hai moitos anos, Servizo de Emerxencias e Protección Civil dese Concello, nos últimos anos tense visto obrigado a facer transporte sanitario de urxencia, pola carencia de medios de transporte sanitario de urxencia, polos precarios contratos e adxudicacións a empresas privadas do 061 para que xestionen o transporte sanitario urxente nesta comarca e non en toda Galicia, realmente. Isto é unha realidade. De feito, é ino traer este plenario como moción para solicitar un transporte sanitario urxente digno, solo estas cosas. Tamén é certo que só hai unha ambulancia medicalizada, o que chamamos ambulancia de soporte vital avanzado, para toda a provincia de Ourense. Pero temos un helicóptero. Sí, pero o helicóptero de atención sanitaria só funciona do Horto ao Ocaso, ou dicir, do amencer ao anoitecer. Entón, claro, se vives en Valdeorras e che pega un jamacuco, con perdón de expresión, máis vale de que haxa unha ambulancia de soporte vital básico e un médico disponible para poder ser atendido en condicións mínimamente dignas. Isto é unha realidade. Unha realidade que este mesmo concelleiro outro día levou un golpe bastante grande, presumiblemente tiña unha costela rota, acudín ao PAC, e o único que se veía eran, naquela pantalla, cando era un domingo pola tarde, creo, un domingo pola tarde, masificado aquelo, de usuarios pedindo atención urxente, só había 2 médicos atendendo. 2 médicos atendendo. Esa é a realidade. A realidade da sanidade pública neste país. E como ben dixo o compañeiro Sarín agora, todo o que vai a mal na pública é un negocio para a privada. E só hai que velo cos negocios que está intentando facer o PP nas autonomías nas que goberna. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra o voceiro ou vocera do PP. Don Roberto, vostede. 3 minutos. Moitas gracias, señor alcalde. Vou aproveitar o meu turno, a miña quenda de palabra, para facer un pequeno apunte sobre a moción de Altri, porque me toca de cerca, porque son empleado de Finsa fai 25 anos, e calquera que me coñece sabe que son amante da natureza,
é que a industria fea, eso é algo lógico. Pero estaba botando números mentre vostede falaba, así, a bote pronto. Solo en Finsa, en Ourense, traballan 350 familias directas. Xa non quero pensar o cálculo das empresas que lle damos traballo, suministradores. Entón, pois, oye, era un pequeno matiz que quería facer que me parecía que oportuno, xa que hai 25 anos que como deles. E que voulle dicir da súa moción? Pois unha vez máis dedicamos o tempo e os nosos recursos deste Concello a defender mocións. Eu humildemente non estou á súa altura para defender unha moción contra vostede, como é lógico. Pero instamos a Xunta de Galicia a levar a cabo algo que, dende o meu punto de vista, deberíase defender no Parlamento Galego. Xa que os concelleiros e concelleiras de Barbadás deberíamos dedicar ao que mesmamente hoxe intentamos facer neste pleno, que é traer inquietudes dos veciños e intentarlles dar solución, acertada ou equivocadamente, pero intentamos. De feito, ese foi un dos motivos da nosa petición do pleno extraordinario, porque era un tema concreto para nós moi importante que atañe o noso Concello, como podía ser a chegada dun cuartel, posible chegada dun cuartel da Guardia Civil. Pensamos que estaba máis que xustificado, señor Ramón, con todos os respetos. E voltando á súa moción, pois nada, piden máis atención primaria, máis atención hospitalaria, máis sanidade pública. E non podemos estar máis de acordo con vostedes. O camiño só é mellorar. E a Xunta de Galicia traballa desde o ano 2009 en eso, en mellorala. Tiña feito un pequeno apunte que me acaba de desmontar porque iba a dicir que vostede falaba dun desmantelamento, dunha privatización sin aportar datos. Sin embargo, xe veo aquí o pleno e trouxo algún dato. Dato que eu, obviamente, non lle podo desarmar. Supoño que usted estará ben informado. Pero, falando da plataforma, da que nos solicita e que fai as reivindicacións, esta plataforma que promove esta iniciativa legislativa popular é unha entidade fondamente partidista que non ten interese algún pola mellora da sanidade pública se non ten como obxectivo exclusivo atacar a Xunta e o Partido Popular. Esta plataforma está apoiada polos sindicatos e partidos da esquerda de cada territorio e ten a nivel Galicia un único voceiro que é don Manuel Martín García. Este médico foi nomeado membro do Consello Asesor do Sistema Sanitario de Galicia polo goberno bipartito entre os anos 2006 e 2009. Roberto, ten que rematar. Sí, sigo despois. Non hai problema, grazas. Ben, ten a palabra dona Elizabeth. Ten 3 minutos. Grazas, alcalde. Boas tardes a todas e todos. En primeiro lugar, gustaríame expresar o apoio inequívoco deste grupo de goberno á moción presentada, que responde de maneira clara e rotunda ás necesidades urxentes do noso sistema de sanidade pública. Comprometémonos totalmente coas reivindicacións que se recollen nesta moción, as cales son promovidas pola plataforma Só Sanidade Pública que leva xa 30 anos sinalando as dificultades e os problemas co que se enfrontan as persoas usuarias do sistema sanitario. Neste sentido, como Partido Socialista, queremos formar parte activa desta voz, uníndonos ás súas xustas demandas. A cidadanía, así como os propios profesionais do sector sanitario, son ben coñecedores das carencias, dos recortes, do deterioro que afectan os servizos da sanidade pública galega. De feito, son moitos os anos nos que desde o noso grupo insistimos na necesidade de dotar de maior personal aos centros de saúde da atención primaria, para así garantir unha cobertura adecuada de especialidades como pediatría e reforzar a capacidade de atención en saúde mental, un campo no que os problemas aumentan día a día, incrementando o sufrimento dos pacientes. Neste sentido, demandamos o reforzo das unidades de saúde mental tanto para adultos como para atención infanto-xuvenil, así como para outras especialidades que tamén precisan ser reforzadas. É unha realidade que a situación de espera para acceder a probas diagnósticas como resonancias magnéticas, TAC ou consultas en especialidades como oftalmoloxía resulta moi longa. Por exemplo, o venres pasado contaron este caso, pediuse cita no Centro de Saúde da Valenzá e a primeira cita disponible, pois que non sexa hasta o día 14 de abril, pareceme, pareceme grave.
Esta demora evidencia a necesidade dunha mellor organización e dotación de recursos nos nosos centros de saúde. Ademais, observamos con preocupación o constante aumento das derivacións aos servizos de saúde privados para a realización de probas e intervencións cirúrxicas. Isto é inadmisible e resulta crucial que se deteñan os recortes que afectan a nosa sanidade pública para evitar que as mesma se siga desmantelando, especialmente cando se registran tempos de espera superiores aos 7 días para acceder á atención primaria. Por todo isto, exiximos á Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia que mobilicen todos os recursos disponibles para dar resposta ás demandas da cidadanía que son as máis afectadas por esta situación. Demandamos políticas máis xustas e actualizadas, adaptadas ás necesidades reais da poboación. En relación coa atención hospitalaria, tamén se denuncia a situación das instalacións sanitarias, moitas delas antiquísimas e que presentan deficiencias evidentes, como ocorreu recentemente coa caída do teito dunha das plantas do Hospital Materno-Infantil. Este tipo de incidentes demostra a necesidade de realizar urxentes que rematar. investimentos en infraestructuras e mantemento. Grazas. Grazas. Don Serafín. Agora ten 3 minutos. Sí. Ben, ao respecto do que falaba dos profesionais facultativos, vostedes verten todo nos MIR, en profesionais que están en formación, que precisan unha supervisión e que acortan a súa formación cando lles encomendan tareas de xestión no día a día. Miren, cuanto máis diñeiro do Partido Popular lle dá ás empresas privadas, peor é a atención á poboación, peor é o servicio público. E esas son as súas políticas. Mire, dúas cifras, 360.000 persoas en lista de agarda hospitalarias, consultas, etc. 196.000 agardan unha primeira consulta hospitalaria, 48.000 agardan unha intervención quirúrxica, 113.000 agardan probas diagnósticas. O PP recortou desde o 2009 ao 2025 1.961 millóns de euros, cando o que debería ser era, en todo caso, incrementalo tamén por os temas do IPC. Pero o que fan é sempre recortar. A atención primaria recibe só o 11,79% do orzamento sanitario. Estamos a cola do Estado, curiosamente só detrás de Madrid. Claro. Ali, onde fixeron o que fixeron, eso, detrás só de Madrid estamos nós. O 50% do personal de enfermería ou de medicina de familia temporal. O ratio de enfermeiras en Galiza é do 5,13 por cada 1.000 habitantes. No Estado do 6,3 e na Unión Europea do 8,83 por cada 1.000. Miren onde estamos. Se falamos de pediatría, pois é o mesmo. Hai cantidade de concellos neste país que non teñen atención pediátrica. Podíamos ir a concellos de aquí de arredor, concellos de Santa Águeda, onde os derivan ao Ribeiro, ao Carballiño, concellos como do Pereiro, onde non tiñan atención primaria e teñen máis de 800 rapaces en edade pediátrica, e agora danlle un día a semana. Se poñen ben mal ese día, pois perfecto, senón, allá cuidaos. Bueno, e depois un pouco que di vostede. A ver, di tamén o portavoz do Partido Popular que os concelleiros, bueno, que aquí vimos para falar de cousas da localidade. Vale, aquí vimos para falar de moitas cousas. Compañeiro, portavoz, vamos a ver, vimos para falar de cuestións onde hai que pôr un saneamento, onde hai que pôr un punto de luz, onde hai que pôr un bache, e vimos a falar de política, e de política xeral como pode ser este caso. Entón, a mí non me vale ese tipo de disquisición, porque entonces, que pasa? Vimos a falar solo da fochanca que hai na estrada de Loiro? Non, aquí vimos a falar de política, e o bloco xa aquí está falando de política. Respecto á plataforma de que di que partidista, non, mire, a plataforma é unha plataforma que recolle cantidad de colectivos de ámbito social. O que pasa é que vostedes esas cousas non as ven ben, porque vostedes veñen de onde veñen da Alianza Popular, veñen do franquismo, veñen de onde veñen, e non toleran que haxa en democracia que haxa quen lles tosa. Vale, pero que a vida ahora cambiou, vale. E nada, remátome, quédeme unha pequena intervención para un último. Agradezo que vostede mesmo controle o seu tempo. Non, está ben, que só se pasou 5 segundos. Por Dios. Corresponde a don Ramón, o turno de palabra. Sí, vamos a ver, desde o noso punto de vista, a sanidade ten dos problemas aquí en Galicia, e, bueno, noutros sitios será o mesmo. Por unha parte, é os tentáculos que ten o Partido Popular, interese na sanidade privada, é evidente, todo o mundo sabemos,
despois que a xestión da sanidade é nefasta, porque as cantidades de diñeiro que van para a sanidade dos orzamentos da Xunta é nefasta, porque os directivos había que botalos todos a patadas á calle. Hai moita xente que está cobrando sueldazos e non fai nada, non traballan. E así a xestión non funciona. E así hai as listas de esperas e así hai 50 cousas. E esa é a realidade. E mentre non se poña o foco sobre eso, ese traballo sobre eso, aquí vamos estar falando sempre destas historias e nada máis. A xestión é nefasta. A dirección do Sergas é nefasta. Porque a xente non traballa. Os directivos que hai non traballan e non saben levar a cabo unha xestión dunha sanidade como hai que levar. E despois, por os intereses que hai, efectivamente, os tentáculos que teñen eses directivos e moita xente que está metida na sanidade privada, e punto. Pero, bueno, é moi complexo. Con respecto á moción anterior, mire, cando se puxo ENCE tampouco dicíase que iba a ser o de Dios, e mire como está a Ría de Pontevedra. Vamos a ver o que pasa, e xa o vi aí. E o Partido Popular ainda lle deu 80 anos, o Rajoy ainda lle deu non sei quantos anos máis pa diante para que sigan metendo a ser ministros aí no Consello de Administración. Xa digo, a razón de 200, 300 mil euros o ano no Consello de Administración. E logo, o pleno extraordinario justificado, home, por favor. É mellor que este calado. Non se siga dicindo eso, hombre. Con todo o cariño lle digo, porque estamos tendo un pleno. E mire que mocións que vostede acaba de dicir que non veñen a caso aquí. Vostede ainda leva pouco tempo. Mire para atrás, polo menos desde 2015 que estou aquí, vamos, entre vostede e o Bloque van primeiro e segundo na clasificación de mocións. Mire, algunha hasta do Puigdemont aquí, debatimos, fíxese ben. Entonces, míreo, porque xa mire cuántas así máis fan unha lista, como está a clasificación, vamos, eu podo dicilo eu, pero que diga vostede, está no PP, que, bueno, moitas gracias. Don Daniel, quedan de 35 segundos. Vale, gracias, non solamente puntualizar. Antes foi xeneroso, pois agora tamén foi xeneroso. Nada, puntualizar antes, porque non acabei esa historia, que é unha historia verídica que está falando agora con Moncho precisamente, fisurei unha costilla, pero estaba ali, e aquilo estaba masificado, só había 2 médicos, e ainda por riba, un dos médicos tuvo que marchar nunha ambulancia. Entón quedamos como que 60 personas ali a ser atendidos con un médico solamente. E concretamente, estuven esperando 1 hora e media ca previsión dunha costela rota. Díganme vostedes se eso é xestionar ben a sanidade. Por último, aquí hai unha sanidade moi ben xestionada, chamase Cosaga, chamase o Carmen, pero si vas ca tarxeta de crédito. Si vas derivado dos Sergas, tardas igual que todos os demais, gracias. Moitas grazas. Ten a palabra, neste caso, pois, non, foi a vostede, sí. Moitas gracias, señor alcalde. Don Ramón, por alusións, eu, ainda que sea concelleiro do Partido Popular, son un traballador como usted. Ao fin e ao cabo, estamos en mesmo nivel. Non me podo comparar co señor Sarín, pero con usted estamos aí. Por alusións, doña Eli, mentras falaban os compañeiros, abrín a cita, para buscar cita. O día 9 hai unha cita e o día 10, epa, está toda a mañá libre. Provei agora, por curiosidade. Non te corresponde o turno de palabra, está falando el. Bueno, o que me corresponde a min, que por desgracia teño que dicir, aproveitando que a falta de don Patricio, que era o médico de cabeceira, o que está hoxe cubrindo, ten toda a mañá do día 10 aberta, o meu. Voume do fío. Estaba falando do voceiro da plataforma, na que se nos pide por parte do Bloque Nacionalista Galego. Este voceiro, Manuel Martín García, quería facer unha cita del de febreiro do 2009, que citou: en la situación actual de los PACs en Galicia prestan una atención de escasa eficiencia, son poco resolutivos y provocan una elevada ocupación de profesionales en un escenario de escasez de los mismos. Se hace necesario realizar una reforma en profundidad que produzca una reducción del actual número de puntos. Este é o voceiro desta plataforma. Que quere que lle diga? É unha persona que compaxinaba este asesoramento no bipartito propoñendo pechar PACs
coa presidencia dunha plataforma presuntamente en defensa da sanidade pública. Pois, a ver, parecíame acaído facer a mención. E traía anotados unhos números que xa casi me perdo. O orzamento do Sergas, por dar cifras, aumentou un 45% en relación co que se aprobou no bipartito para o ano 2009, xa sei como a dicir, pasaron moitos anos. E non se trata só de investimento en construción de hospitais, que tamén, senón que hai moi boa parte do investimento é en personal. En relación ao 2009, os orzamentos de gasto de personal aumentaron en 668 millóns de euros. Así mesmo, nunca antes houbo tantos profesionais contratados, máis de 45.000, un 24,1% máis que en 2008, cando había 36.200. 7.500 profesionais máis traballando na sanidade pública respecto a cando gobernaba a esquerda. E dende o ano 2019, o Bloque Nacionalista dicía que eran precisos 200 millóns de euros para salvar a atención pública. Pois ben, desde este ano aumentouse máis de 450 millóns nos orzamentos da atención primaria. En canto á privatización dos Sergas, o Consello de Contas resalta que o gasto dos Sergas... Don Roberto, ten que rematar. Perdón. Unha simple línea. A Xunta de Galicia conta co cribado neonatal máis completo de España e o calendario vacinal máis completo do mundo. Nada máis. Moitas gracias. Corresponde o turno a dona Elizabeth. 3 minutos. Bueno, non o iba a decir, pero vou non a decir. A cita era para min. E que está, acabo xa de mandar, poderá enseñar, 14 de abril. O sea, antes quería ser anónima, pero bueno, teño que dicilo porque así é. Vale, mandei xa a Roberto para que avisades. Volvo a dicir, depende do facultativo, non? Eu falei con datos reales. Vale. Bueno, seguimos. Este tipo de incidentes demostra a necesidade de realizar urxentes investimentos en infraestructuras e mantemento, dado que moitos dos edificios sanitarios datan de décadas atrás, como é o caso do materno infantil que se construíu no ano 77. A situación de atención primaria é especialmente alarmante. O tempo asignado para cada consulta actualmente é de 7 minutos. É claramente insuficiente para ofrecer unha atención de calidade. Neste intervalo, os profesionais sanitarios deben realizar a historia clínica, avaliar os síntomas, realizar a exploración, realizar o diagnóstico e establecer un tratamento. Esta presión de tempo tamén afecta a atención emocional dos pacientes que precisan dun enfoque máis humano e dedicado. Os centros de saúde, así como os profesionais que traballan nel, son un ben moi valioso, a pesar de que en moitas ocasións non se lles concede a atención e o recoñecemento que merecen. É urxente realizar unha reforma profunda e este proceso debe ir acompañado dun maior orzamento que permita a contratación de máis profesionais e a mellora das infraestructuras. As peticións formuladas pola plataforma non son inalcanzables e están orientadas á mellora da eficacia da atención primaria, a mellora da saúde da poboación, a mellora da calidade da atención e da experiencia dos pacientes e a mellora da satisfacción dos profesionais que traballan nela. A mellora da atención primaria tamén redundará nunha maior satisfacción dos usuarios e en menos presión sobre os servizos de urxencias, que actualmente vense saturados pola falta de tempo e de recursos no primeiro nivel de atención. Como dixen antes, é necesario un maior orzamento, a incorporación de máis profesionais e a mellora dos medios, xa que cando non se pode dedicar a atención ao paciente o tempo que precisa, o sistema cai polo efecto dominó, afectando a todas as áreas do sistema sanitario. Un exemplo claro diso é a saturación dos servizos de urxencia, que se ven sobrecargados cando non se pode dar resposta na atención primaria. Por todos estes incidentes que se comentaron antes pola caída do teito da terceira planta do materno infantil e por outros moitos, según me deron unha información que me transmiten os propios traballadores do complexo hospitalario, vais a facer varios movementos. Na próxima semana está previsto abrir 32 camas no Hospital de Piñor para levar a cuarta e quinta planta do materno e paliativos. A hospitalización de pediatría irá á cuarta planta izquierda. Partos irá a cirurxía maior ambulatoria. Cine e obstetricia irá á primeira izquierda. Consultas do materno quedará onde está. Urxencias de gine aínda non se sabe aínda onde van a quedar. E tamén está claro que temos que pedir que busquen instalacións adecuadas próximas a partos. Ten que rematar. Se iso non é o que pedimos,
que sea de maneira progresiva e ordenada. Grazas. Grazas a vostede. Don Serafín, ten un minuto. Nada, moi breve. O respecto que decía o portavoz da Democracia e a portavoz do PSOE. Eses dous médicos un domingo á tarde no PAC que un se vai na ambulancia. Co PAC de Barbadas estaría solventado, tendo un profesional sanitario en enfermería e medicina. Estaría, pero eso non interesou. O respecto á saturación de urxencias que dice a portavoz do PSOE, o mesmo, é dicir, tendo servizo aquí, tendo ese PAC aquí, estaríamos solventados. Bueno, pero iso non foi así porque o Partido Popular está en outra cousa. O Partido Popular está no negocio. E os demais, o BNG e a plataforma, están nos servizos públicos. Vostedes están a outro juego, están a outra cousa. Vostedes están ao negocio e o que poda pagar quen pague e o que non, pois que se arregles, que se arranxe, señor Roberto. Esas son as súas políticas. E nada máis. Grazas. Moitas grazas a vostede. Só un comentario moi breve. Suscribo todo o que di don Ramón, porque é certo, Quirón Salud é quen xestiona prácticamente os hospitais en Madrid, e quero lembrarlles a todos e a todas vostedes que o sistema sanitario de Valencia, cando gobernou o Partido Popular, os hospitais públicos estaban xestionados por empresas privadas que posteriormente houbo que rescatar. Esos hospitais houbo que rescatalos co seguinte custe para os cidadáns e as cidadanas de Valencia. Don Roberto, volvendo a Altri, sabe cantos habitantes ten a Ulloa? Pois 8.879, que viven do agro. Un agro que está asentado, recoñecido, con denominación de orixe, basicamente centrado no seu queixo, que se vai a destruir. E a repercusión no mar. Votos a favor desta moción. Votos en contra? Ben, con isto a parte resolutiva penso que está rematada. Sí, está rematada. A documentación teñen a vostedes en relación á actividade de control, rogos e preguntas. Don Ramón. Sí, moitas gracias. Nada, un único rogo, chegados á primavera, pois pedirlle ao goberno que se traballe xa ou con eficiencia no tema de broces e limpeza de parques e xardíns e todo o que conleva eso, porque nesta época, como ben saben, córtase hoxe e mañá xa está medrando erva, polo tanto, que funcione o departamento con eficiencia para todo o Concello. Moitas gracias. Gracias a vostede. O Bloque Nacionalista? Ningún rogo, pregunta? O Partido Popular? Panachelo? Ou quen? Luís, quen a fai? Pois por empezar, empezamos. Boa tarde a todos e a todas. Vamos comezar cun rogo que é un arranxo da luminaria dunha farola pública na altura da rúa do Pendello número 1, a Nenas Lamas. Xa hai cousa de 3 meses se fixo reclamación oportuna vía telemática e aínda segue sin arranxar. Un segundo rogo tamén é a incorporación dun contedor de lixo para residuos orgánicos, o de cor verde, na rúa Marina Fraga, xa chegando a Damaso Montes, aquí en Barbadás. Levan tempo queixando os veciños que atopan lixo ciscado por fora, xa que non ten cabida no único contedor verde que xa existe. E por último, un último rogo que é o troco do chan do parque infantil que se atopa aquí ao lado do Concello. Un chan perigoso para os cativos, xa que as xuntas entre as diferentes planchas que o conforman están tan separadas que os cativos lastímanse e caen continuamente. Por iso, rogamos o troco para un chan máis acaído para evitar males maiores. Xa teñen constancia disto en varias queixas de veciños. Moitas grazas. Grazas a vostede. Alguén máis quere facer algún rogo ou pregunta? Quen? Por favor. Va en función un pouco tamén de como está la hierba en el Parque de los Parques, que hace una tarde maravillosa. Esta semana. Sí, así, perdón, interrumpí. Bueno, pues la zona aquella, me imagino que será de la cafetería, me imagino del pliego, las condiciones que se le puso, pues hagan efecto de eso, porque realmente aquello hoy
había la hierba estaba casi y después hicimos una solicitud de una documentación a través de... no sé si lo tienen Sí. o lo traigo. Non, non a trae. Vou explicar porque non hai documentación. Xa lle contesto a eso agora mismo. Podo preguntar. Sí, pode preguntar ou leo a eu como queira. E a vostede. Estamos por registro que el Partido Popular de Barbadas tiene conocimiento según la información trasladada en pleno con o Concello da tramitación dunha modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal relativa á zona denominada R4, que para os efectos de poder realizar un seguimento axeitado do procedimento a exercer os dereitos que asisten como interesados, necesitamos el número de data de registro que a devandita solicitud de modificación puntual tivo entrada na Xunta de Galicia, que de conformidade co disposto na Lei 39/2015 de 1 de outubro o procedimento administrativo común das administraciones públicas temos o dereito a acceder á información pública relativa aos procedimentos administrativos nos que temos condición de interesados. Polos postos solicitamos nos facilite o pleno ordinario do día 7 de abril copia do documento acreditativo do registro da solicitude da modificación puntual do que son relativa á zona de R4 ante a Xunta de Galicia indicando expresamente número de registro e data deste. Voulle aclarar isto. Vamos a ver, non sei se se dixo que era unha modificación de un plan de urbanismo, pero non é así. Mire, non é unha modificación puntual do plan, sino unha modificación da AR4. Hai unha diferencia sustancial. Entón, vou recalcar. Non é unha modificación puntual do plan, sino unha modificación da AR4. Esta modificación é realizada pola Xunta de Compensación, neste caso, Construcciones Arinco. Aquí presentouse a proposta das zonas de cesión ao Concello. Zona verde, dotacional e o 10% de aproveitamento urbanístico. O Concello non está modificando nada. Os propietarios da AR4 son os que fan todas as xestións e son eles os que o tramitan en urbanismo da Xunta. Non é o Concello. Reitero, non hai ninguna modificación do plan de urbanismo. O que presentan no Concello no seu momento esta empresa, esta R4, é un plano coas zonas que nos ceden, e iso foi en maio 2023. Maio 2023, volvo a recalcar. Se houbera unha modificación do plan, nós temos que aprobalo en Xunta de Goberno, publicarlo no Boletín Oficial da Provincia, en 2 xornais de máxima difusión e dar un período de 2 meses de alegacións. E esos documentos coas alegacións e toda a documentación enviaríase á Xunta, Consellería de Urbanismo. E de ser favorable, tería que voltar ao Pleno. Creo que estou falando con claridade suficiente para que quede constancia na videoacta e para que vostede se entere. Non se está modificando o plan, volvo a reiterar, cando se fixo o plan xa existía a R4, vayan a urbanismo. Esa R4 xa se aprobou o desenvolvemento no ano 2007. E no 2023 o que se pretende é reestructurar o desenvolvemento urbanístico, é dicir, pasar das vivendas adosadas aprobadas no 2007 por vivendas unifamiliares illadas e bloques residenciais. 2023. Vale? E para máis información, por si teñen algunha dúbida, pasen polo Departamento de Urbanismo. Hablo Olga Rentacañón. Supertacañón de 1, 2, 3. Digo por todo. Entón, se teñen algunha dúbida, poden pasar de novo por urbanismo. Algunha cuestión máis? Yo teño un ruego. Sí, Ramón. Nada, algún veciño que, bueno, habría que valorar a necesidade, pero sí que me dice que non hai onde depositar pilas na Valenzá, si non é nos centros de ensinanza e tal. Entonces, bueno, que a nivel público non sei se pode dispoñer dese servicio. Todos os locais sociais hai contenedores pequeniños de pilas. Sí, Na son- casa consistorial, sí, en todos os en locais, na Piñor Vino. biblioteca, En Piñor Vino, hai en efectivamente. todos os locais, Pero debían- hai como 35 ou algo así. Debían de pedir algo na rúa da Valenzá, sobre todo o veciño era da Valenzá, a xente que me O decía. sistema non é de rúa, o sistema mellor é de interior, porque xa de interior xa é complicado, cuanto máis de rúa. Bueno, pues trasladarémoslo así. Hai lugares onde depositarlos. Na Valenzá hai múltiples lugares, todas as oficinas públicas da Valenzá teñen incluso a policía. Algunha cuestión máis?
No, moitas Sí, grazas. eu teño unha. Preguntarme varias Ai, familias por a subvención dos celíacos, que normalmente recibían a carta no mes de marzo. Probablemente sairá este mes. Vale, gracias. Este mes, verdad que sí? Esta semana, o mellor esta semana ou a que ven. En breve sairán. En breve sairá. Vale. Algunha cousa máis? Queda levantada a sesión. Porque podes levantar igual.